Bos días, señoras e señores diputados, funcionarios da Casa, medios de comunicación, e quero saudar tamén especialmente hoxe aos alumnos e alumnas, profesores e profesoras de dous institutos aquí de Lugo que queren vir a esta casa a ver como se desarrolla un pleno. Por tanto, benvidos aos alumnos da OIS Muralla Romana e tamén do Ángel Fole. Espero que saqueades unha experiencia positiva desta sesión ordinaria da Diputación. Ben, dito eso, comenzamos a sesión ordinaria, como digo, da Corporación Provincial correspondente ao mes de maio do presente ano 2025, comenzando, como sempre, por punto primeiro do orde do día, que a aprobación se procede á acta de sesión ordinaria celebrada o 29 de abril de 2025. Algúnha cuestión á acta? Votamos entonces. Votos emitidos 24, a favor 24, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Tamén dicir que hoxe non nos vai acompañar nesta sesión o diputado don Armando Castosa por un problema de saúde, esperamos que se recupere pronto e que nas próximas sesións nos acompañe. Pasamos ao punto número 2, que é proposta relativa á solicitude do cambio de titularidade da vía provincial Eleupez 1808 a favor do Concello de Chantada. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por unanimidade, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levar a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Hai algunha intervención ou pasamos a votación? Pasamos a votación. Bueno, pois votamos entonces. Votos emitidos 24, votos a favor 24, non hai votos en contra nin abstencións, queda, por lo tanto, aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é unha proposta de Goberno para reclamar á Xunta de Galicia que asuma, no marco do seu compromiso de desenvolver 24 novas residencias, aqueles centros de maiores que a Diputación ten comprometidos e que se están a tramitar, pero aínda non están construídos. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ao conxunto do pleno, ten a palabra dona Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Bo día os señores deputados e deputadas, medios de comunicación e benvidos a todo o público que hoxe nos acompaña neste salón de plenos. Para dar comenzo á miña intervención farei referencia ás palabras do presidente da Xunta de Galicia que no pasado debate sobre o Estado de Autonomía anunciaba a súa intención, a intención do Goberno de Galicia de construir 24 residencias de maiores nesta comunidade autónoma. Sen dúbida, esta é unha boa noticia, ou debería de selo. Esperamos que non sexa a habitual propaganda que nos ten afeitos o Partido Popular na Xunta de Galicia e se convirta nunha realidade a construción destas 24 residencias para Galicia, xa que despois de case 15 anos sen construir unha soa residencia pública para maiores, o Goberno da Xunta, por fin, se acorda do artigo 27.23 do Estatuto de Autonomía de Galicia que lle atribúe as competencias en asistencia social e, polo tanto, tamén neste tipo de servicio. O anuncio é bo tamén por unha segunda cuestión, e o é porque están recoñecendo dende a Xunta de Galicia que apostan por seguir o modelo de residencias públicas para persoas maiores que impulsou a Deputación de Lugo. Son centros de pequeno ou mediano tamaño, repartidos pola xeografía galega, que van a permitir aos maiores pasar esa etapa da súa vida no entorno no que viviron sempre, sen desarraigalos do entorno familiar e veciñal. Desa forma, garantízase a calidade de vida dos maiores e facilítase tamén a conciliación ás familias, evitando longos desplazamentos a centros masificados que están
lonxe dos seus lugares de residencia habituais e case sempre ubicados nas grandes capitais. Ao longo dos últimos anos, e por iniciativa dos gobernos progresistas desta institución, da Deputación de Lugo, tanto nas etapas de José Ramón Gómez Besteiro e de Darío Campos como presidentes da institución, como na actual, presidida por José Tomé Roca, vímonos obrigados a desenvolver unha rede de residencias propias da Deputación de Lugo pola pasividade, a inacción e o constante desprezo que os sucesivos gobernos da Xunta amosaron polas necesidades dos maiores desta provincia. É necesario, ademais, lembrar que de xeito reiterado os informes da Asociación Estatal de Directivos e Xerentes de Servizos Sociais calculan que Galicia ten un déficit aproximadamente de 14.000 prazas de residencias de maiores e que as cifras do inserso, sitúan a Galicia na cola da porcentaxe de prazas públicas en residencias de maiores, con só un 41%, cando a media española supera xa o 60%. Froito desa acción de goberno da Diputación de Lugo, que se centrou nas necesidades dos nosos maiores e nas demandas tamén dos concellos, así hai que recoñecelo, puxéronse en funcionamento as residencias provinciais que están hoxe en día atendendo xa a persoas maiores da Fonsagrada, de Pedrafita do Cebreiro, de Pol, de Trabada, de Castroverde, de Ribadeo, de Meira, de Navia de Suarna e a de Ribas de Sil. Centros que na súa totalidade incorporaron máis de 300 prazas de residentes ao sistema público, porque son residencias públicas, mentres a Xunta de Galicia non incorporou ninguna durante todo este tempo. O desprezo dos gobernos do presidente Feijóo ao frente da Xunta de Galicia quedou manifestado de xeito explícito cando en plena pandemia da COVID non tivo nin a elegancia de contestar a carta que se remitiu desde a Deputación de Lugo por parte do seu presidente ofrecéndolle naquel momento á Xunta de Galicia as prazas de maiores dispoñibles nos nosos centros. Parece que o presidente Rueda pretende enmendar os erros do seu antecesor. Esperemos que así sexa e que sexa verdade, porque os lucenses estamos, por desgracia, afeitos a que a Xunta publicite e faga propaganda, pero non a que cumpla co noso territorio. Os cartéis que anuncian obras durante as campañas electorais e logo desaparecen durante 4 anos son habituais na nosa provincia, pero facendo un voto de confianza nas boas intencións e dende ese compromiso que a Deputación de Lugo ten co benestar dos nosos maiores, sometemos a este debate, sometemos a unha proposta de acordo que a Xunta de Galicia asuma a parte proporcional desas 24 residencias con respecto á provincia de Lugo, que serían un total de 6. Muchas gracias, señora Porto. Por el Grupo Popular tengo la palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Cando lín a exposición de motivos, tiven que ir hasta a cuarta línea para detectar a primeira mentira. Pero xe batiu un récord, señora Porto. No segundo 56 da súa intervención xa dixo a primeira mentira. Non se abriu ninguna residencia nova nesta provincia nos últimos 15 anos. Claro, porque a 2 kilómetros de aquí a residencia que se fixo entre a Fundación Amancio Ortega e a Xunta de Galicia non lle vale. Ou porque a que se está construindo no seu propio concello tampouco a conta. Probablemente tampouco lle parece digno de mención. Non contan unha verdade, pero nin por error, nin por equivocación. É que é increíble. A súa manipulación constante chega a uns niveles que, de verdade, son complicados de chegar a entender. Claro que a Xunta de Galicia vai a construir novas residencias, por suposto que sí. Claro que Alfonso Rueda vai a cumplir, por suposto que sí. Non perdan ningún minuto máis en dubidar desto, non teñan ningún tipo de dúbida. Os que non sei se van a cumplir, ou os que non saben se van a cumplir, son vostedes. Pregúntenlle aos veciños de Becerreá, pregúntenlle aos veciños de Ourol, de Caurel, de Portomarín, de Pantón, pregúntanlles a ver se confían tanto en vostedes e se van a cumplir esas residencias que lles comprometeron e que non están facendo. Pregúntelles os que teñen en marcha e que non están avanzando esas obras. Pregúntenlle a alcaldesa de Guitiriz, que a ten aí detrás, a ver se confía en que máis pronto que tarde se abra esa residencia, que parece que non avanza ao ritmo que a todos nos gustaría. Sabemos que non confía demasiado
no presidente, pero esperemos que confíe algo máis na apertura desa residencia. Pero vostedes agora, con esta proposición, agora queren decidir, dende a Diputación de Lugo, o Goberno do PSOE e do BNG, queren decidir onde se van a instalar as residencias que vai a financiar e abrir nos próximos anos a Xunta de Galicia. Eu supoño que estarán de broma. Supoño que estarán de broma porque o que non pretenderán é implantar ou exportar o sectarismo desta Diputación á Xunta de Galicia. Supoño que non plantexarán eso. Supoño que non plantexarán ese clientarismo no que están instalados tamén levalo para a Xunta de Galicia. Supoño que non quererán facer eso. Que interés teñen de decir vostedes as ubicacións? Fagan as que teñen comprometidas, se teñen tanto interés. Fagan, non? E cumplan con eses veciños que acabo de decir. Ou vostedes escoitaron a alguén cando decidiron plantexar esas ubicacións? Escoitaron ou consensuaron con alguén ralentizar as obras das que están en marcha? Escoitaron ou consensuaron con alguén as residencias que paralizaron? Escoitaron ou consensuaron con alguén algo do que fan nesta Diputación? Algo que non sea cos amiguetes de Tomé ou cos seus compañeiros do Partido Socialista? Pois, miren, evidentemente, Rueda saben con quen vai a consensuar? Cos galegos, que son os que o puxeron ali por maioría absoluta, son os que o puxeron o Partido Popular por maioría absoluta na Xunta dende hai moitos anos, é con quen van a consensuar. E cos técnicos da Xunta de Galicia, e cos técnicos da Consellería, que son os que van indicar onde é necesario, ou máis importante, ou máis urxente, priorizar para ubicar esas residencias. E sabe como van a facer? Sin sectarismos. Probablemente ese término non o coñezan vostedes, pero sin sectarismos. Sin sectarismos. E gústame que se ría a señora Porto, porque probablemente é o mellor exemplo de que a Xunta de Galicia para nada é absolutamente sectaria, porque a seguinte residencia que está a piques de abrir nesta provincia é no seu concello, precisamente. Se non me equivoco, corríxeme se me equivoco, 56 plazas de residencia que se abrirán nas próximas datas. Espero que recoñeza que non hai ningún tipo de sectarismo nesa decisión. Foi ao ritmo, que a un bo ritmo de construción, están os trámites en marcha, e máis, hasta se lle vai facer un centro de salud novo no seu concello. Falar de sectarismo e falar de paralización a alcaldesa que está recibindo estes investimentos, a verdade é que me chama poderosamente a atención. Sectarismo é cando financian vostedes os amigos, como os da Federación de Veciños que discriminan por ideoloxía, saben? Eses que lle dan dúcias e dúcias de miles de euros cada ano para actos para que despois voten fora a quen non pesa ideolóxicamente como eles. Eso é como financian vostedes os amigos. Eso é a política do Partido Socialista do BNG nesta Diputación. Mentres a Xunta vai abrir 24 novas residencias, 1.800 novas prazas, máis de 1.000 postos de traballo que se van a crear, un 15% de incremento de prazas en toda a comunidade autónoma. E volvo a repetir, e saben como? Con total imparcialidade, sin sectarismo, sin amiguismos, sin ningún tipo de clienterismo barato, que é o que saben e o que lles gusta facer dende o Partido Socialista. E claro que se ríe porque sabe que é verdade todo o que lle digo. E vostede e o seu concello é a proba máis evidente. Gracias, señora Meixide. Polo grupo do BNG ten agora a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor... que non vexo. Grazas, señor presidente. Bo día, señoras deputadas e señores deputados, público que nos acompaña, nomeadamente rapaces e rapazas do IES Muralla e do IES Ángel Fole. Ben, eu que a veces aínda son un pouco inxenuo, traíamos unha proposta en positivo, vendo que o señor Rueda, pois, por unha vez, asumía unhas competencias propias, asumías cando menos nas promesas, porque vostede dice aquí que a Xunta de Galicia vai construir 24 residencias e de momento que hai unha promesa do señor Rueda que o que nos ten acostumados é mira, voulle poñer un exemplo. No ano 21 decían que iban facer un plan de choque para a dependencia. Non sei se fixeron algo ou non, resultado cero, pero eu creo que non fixeron nada porque volven no ano 25 outra vez con un plan de choque para a dependencia. Entón, claro, a desconfianza entre os gobernos do Partido Popular na Xunta de Galiza pois xeneran a vostedes mismos, porque se cada 3 anos o que fan é repetir as propostas estrelas, pois aí está. Claro, e agora
outra cousa que teñen moi acostumados é a presumir de facer o que teñen que facer. Vostedes teñen as competencias, abandonan durante moitísimos anos a provincia de Lugo. Aquí estamos poñendo 15, pero serían máis. Pero vamos a falar deses 15 anos de abandono. Presume dunha residencia que construye Amancio Ortega, que eso, oiga, mire, con todo o diñeiro que ten a Xunta de Galicia e as competencias, a folla de ruta que, o sea, para presumir é que na provincia de Lugo en 15 anos construíulles a Amancio Ortega unha residencia. Eso non é serio, non é serio. Eu, vendo a vostede, perdín toda a pequena confianza que podía ter despois dese anuncio do señor Rueda, porque vamos ter máis do mismo. Vamos ter máis do mismo, porque vostedes non teñen ningún interés en asumir as competencias en servicios sociais. E mire, non só é que llas carguen a Diputación de Lugo no que ten que ver do Centro de Atenciones a Maiores, é que llas cargan os concellos en miles de cousas, pois na atención temperá, que llas cargan os concellos, nas traballadores sociais que son dos concellos, o mantemento dos centros de saúde, miles de cousas que son competencias propias en servicios sociais da Xunta de Galicia que vostedes cargan os concellos. E aquí o que dicimos, oiga, mire, a Deputación de Lugo hai anos tomou a decisión de que os maiores da provincia non podían seguir abandonados ante a inacción da Xunta. E dixemos, agora que parece que tímidamente queren facer algo, sumen e non resten por unha vez. Pero, despois da declaración de vostede, señora Meijide, eu teño claro. E mire, a veces falamos de competencias e pódese perder un pouco a xente neste debate, pero mire, se consideramos que as administraciones públicas son un equipo de fútbol e todas deben traballar para o ben común dos veciños e veciñas do noso país e da nosa provincia, vostedes o que están facendo é xogar de dianteiro e pedirlle ao porteiro que marque os goles. Levan anos facendo eso. 15 anos sin marcar un gol, e íbamos ao descanso e dicen ao porteiro, home, que non marcamos un gol. E o porteiro dice, home, podo subir a rematar un córner, pero o meu traballo non é ese. Pois é o que está pasando aquí na provincia de Lugo. Durante 15 anos, a Diputación viuse obligada a cubrir as carencias da Xunta de Galiza e vostedes, agora cun anuncio, veñen aquí presumindo e xa dicindo que é algo que intuíamos, a moción tampouco somos tan inxuenos como crea. Xa nos dicen que non van colaborar para nada con a Diputación de Lugo. E despois, claro, xa o remata vostede dicindo que a Xunta de Galiza que non é clientelar. Home, eso en sí mismo xa vale para comezar un monólogo do Club da Comedia, non? Chegas, dices eso e xa te podes ir porque xa todo o teatro se ríe. Home, eu creo que se vai dicir eso, habría que ver onde están situadas as residencias que vai abrir a Diputación de Lugo. Tampouco hubo un clientelismo como que dice, porque vostede presume dunhas cousas que, bueno, resumindo, para o que traíamos esta moción era para saber o que xa sabíamos, pero para que o digan diante dos veciños, é que despois de 15 anos de abandono e de que a Diputación tuvera que cubrir esas vergonzas, van seguir abandonando esta provincia. Gracias. Segundo turno, doña Pilar. Gracias. Señora Meijide, vostede comenzou a súa intervención coa palabra escrita aquí na frente, sectarismo. Viña co seu argumentario, montado da casa ou de Santiago, non o teño moi claro. Entonces, o primeiro que fai é manipular as miñas palabras, porque o único que dixen é que vostedes, o Partido Popular, ao fronte da Xunta de Galicia, non construíu unha soa praza de residencias públicas na nosa provincia. Cero, a día de hoxe. Cero. É verdad que o señor Amancio Ortega é xeneroso a través da súa fundación, e nós non o despreciamos, pero tamén é certo que reivindicamos que a acción da Xunta de Galicia non este desaparecida nesta provincia e que construan vostedes prazas de residencias públicas. Por certo, en Antas de Ulla levábamos 30 anos agardando pola execución dunha segunda planta na residencia, que eran apartamentos tutelados anteriormente. E mire, a nós non nos pode acusar de incumplir,
porque fai moitos anos esta institución decidiu que os maiores da nosa provincia merecían acabar os seus días dignamente, no lugar onde medraron, onde traballaron e onde queren morrer, sin desarraigo. E por iso desarrollamos un modelo de residencias pequenas, ubicadas no medio rural, para poder darlles o mellor na última etapa da súa vida. E vostede, o que pretende é convencernos agora de que a Xunta de Galicia cumple e acúsanos de sectarismo. Pódeme dicir vostede onde van a estar ubicadas as 18 residencias da Deputación de Lugo? Pódeme dicir os concellos? Seguro que nin o sabe. Seguro que nin o sabe, porque non se preocupa. Só ven aquí a acusar. Están ubicadas en concellos gobernados polo Partido Popular, gobernados polo Partido Socialista e gobernados polo Bloque Nacionalista Galego, señora Meijide. Nós non sabemos aínda onde vai a ubicar ou onde ten pensado ubicar o señor Rueda as 24 residencias para toda Galicia, que lle parecen moitísimas, pero que na provincia de Lugo vamos a contar con 18 por parte desta institución. Onde vai a ubicar o señor Rueda esas residencias? O único que sabemos é que dixo negro sobre blanco e clarísimo que o plan de construción das novas residencias vai beneficiar a Pontevedra, a mi provincia, dixo o señor Rueda. E o resto? Eso non é discriminar? Eso non é sectarismo? Señora Meijide, pídolle un pouco máis de rigor nas súas intervencións. Eu viña contenta esta moción porque digo, carai, por fin o Partido Popular se dá conta de que o modelo a seguir é este, pero parece que xa non lles gusta. Xa non os convence, porque non lles convén, porque prefiren defender os intereses de Rueda en Santiago que os intereses desta provincia. Non podemos falar de sectarismo, non podemos falar de inacción por parte deste goberno. Darei os datos na última intervención. Gracias, señora Porto. Don Antonio, segundo turno. Moitas gracias. Espero que os alumnos que hoxe nos acompañan na Xilfole non tomen demasiada nota do que están vendo hoxe neste debate e de como se pode utilizar a mentira sin ningún tipo de pudor, sin ningún tipo de escrúpulo e sin sonrojarse siquiera. Acaba de decir a señora Porto que non sabemos nin onde están as residencias da Diputación. Probablemente non sabe onde están vostede. Porque, mire, Rivas de Sil, si non recordo mal, Partido Socialista. Meira, si non recordo mal, Partido Socialista. Navia de Suarna, si non recordo mal, Partido Socialista. Pedrafito do Cebreiro, si non recordo mal, Partido Socialista. Castro Verde, está o alcalde sentado detrás de vostede, Partido Socialista. Fonsagrada, Partido Socialista, é aquel señor Darío alcalde. Pol, si non me equivoco, Partido Socialista. Ribadeo, hasta hai un ano, era Bloque Nacionalista Galego, agora do Partido Popular, pero a residencia leva uns cantos anos máis. E Trabada, Partido Socialista. Nada máis que decir. E as que están en construción son Pobra de Brollón, BNG, Pontenova, Partido Socialista e Guitiriz, Partido Socialista. Non hai nada máis que decir. Se iso non é sectarismo, se iso non é ideoloxía, se iso non é manipulación, se iso non é un uso partidista dos fondos provinciais, que alguén dos que está aquí presente mo diga. E vostedes agora queren dirixir onde se van a ubicar as residencias da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia funciona con criterios absolutamente igualitarios. Vostede, alcaldesa do Partido Socialista, está vendo como se está terminando e se vai a poñer en marcha unha residencia da Xunta de Galicia e un centro de salud. E moitos outros alcaldes de Galicia, con independencia da súa ideoloxía, van a poder disfrutar tamén, evidentemente, destes investimentos no seu pueblo. Sobre todo, van a poder disfrutar os veciños de toda Galicia. Sabe como? Sin criterios ideolóxicos, que é o que lles gustan a vostedes. Porque vostedes son sectarios cando gobernan, e son sectarios as asociacións que financian. Porque tamén está ben que sepan o que fan os alumnos do Anxelfole. Vostedes financian con dúcias de miles de euros a asociacións que despois fan actos públicos os cales non deixan entrar a alguén que non sexa da ideoloxía socialista. Eso é o que fan vostedes. E senón, hoxe, reto o señor Tomé a que pida disculpas polo que está facendo a Federación de Veciñas financiada con cartos desta Diputación e con cartos do Concello de Lugo, cuxo alcalde está sentado ali xusto enfrente de min. Rétolles a que recriminen a actitude das federacións que vostedes financian desde as institucións. O tema, vou a volver tamén coa dependencia. E díganlle ao señor Sánchez que nos pague os galegos os 2.500 millóns de euros que nos deben en materia de dependencia, porque está incumplindo dende hai anos a lei que o Partido Socialista aprobou e non está cumplindo en Madrid. Por tanto, vanse facer as 24 residencias da Xunta? Por suposto. Vainas decidir
o presidente Rueda, o goberno galego, en consenso cos galegos, que é quen vai a decidir onde se poñen esas residencias, non vostedes, porque vostedes son uns sectarios. Moitas gracias, don Antonio. Segundo turno. Grazas, señor presidente. Ben, señora Mejide, eu xa vin na súa intervención que non lle interesa moito falar de servicios sociais e moito menos de residencias, porque dedicou o tempo a moitas outras cousas que non teñen que ver nin con servicios sociais nin con as residencias, e é porque queren tapar as súas vergonzas. Home, se vostedes queren falar de sectarismo poderíamolo facer, pero xa na súa propia intervención, saltándose da lista as residencias que están ubicadas en concellos gobernados por o Partido Popular. Pero eso pode ser un despiste atribuído a que a súa capacidade electora fixolle saltar algúns concellos pero como que unha así astran todos os días aquí. Mire, xa citou a de BCRA, que non vamos decir Partido Popular, pero é unha marca blanca, o Caurel, por exemplo, pero xa astran todos. Non hai residencia, por iso está tramitando. Mire, señora Mejide, primeiro é un mal educado e dá moi mal exemplo aos rapaces que nos están vendo, porque non se interrompe cando un intervén. Porque cando vostede dice moitas tonterías, eu estou me calado, espero o meu turno. Entende? Eso é o que fai un deputado que sabe comportarse nun salón de plenos. Polo tanto, habría que ver onde invirte Augas de Galicia o canon da auga, que o cobra no meu concello, por exemplo, e non invirte nada no concello de Sarria, por poñer un exemplo. Curiosamente, recauda en Sarria para invertir nos concellos do Partido Popular, pero eso son coincidencias, e eso é boa xestión, Mire, aquí o que hai é unha política vergonzosa e de abandono ás persoas maiores desta provincia. E como había eso, pois decidiuse nestes gobernos pasados, sin ter as competencias, cuidar os nosos maiores. E é algo do que estamos moi orgullosos. E vostedes, en vez de sumarse, asumir o erro histórico de non cuidar os maiores da nosa provincia e invertir, non fan nada. E miren, se se fala de sectarismo, eu son sectario para a provincia de Lugo. Eu defendo os intereses de Lugo e estou moi farto de que goberno tras goberno da Xunta de Galiza pois só se mire para o corredor atlántico. E aquí nesta moción incluso estamos sendo xenerosos, porque non nos tocaba unha parte alícuota. Tocaríanos máis porque hai débeda histórica de inversión na provincia de Lugo. E vostede, na súa intervención, ni sequera capaz de decir que van defender os intereses da provincia de Lugo ante o seu partido. Tal e como interviu, hoxe asumo que non van mover nada. Se lles dicen que das 24 residencias, 23 van para Pontevedra, vostedes van dicir, sí, buana. Porque é o que fai o Partido Popular. E se vamos ser sectarios, eu vou non ser defendendo as comarcas da provincia de Lugo, porque é para o que estamos aquí e vostedes non o van facer. Moitas gracias. Turno de peche, señora Porto. Señora Mejide, cada vez que abre a boca había que coller un corcho e meterlo dentro. Porque minte, continuamente. Acusa de mentir cando vostede está facendo unha manipulación absoluta dos datos. Obviou dentro das residencias da Deputación falar da de Trabada, que cando se anunciou estaba gobernado polo Partido Popular, o que pasa que perderon e agora xa non lles gusta. A de Portomarín, na que goberna o Partido Popular. A de Pantón, quen é o alcalde de Pantón? A de Folgoso, a de BCRA, a de Ribadeo. A Deputación de Lugo, a día de hoxe, señora Mejide, ten 9 residencias abertas nos últimos 10 anos. A Xunta de Galicia, 0 na nosa provincia. Anúncianas para a provincia de Pontevedra. A de BCRA, a punto de abrir. 3 en construcción e 5 en redacción de proxecto. Canto teñen vostedes? Donde as van a ubicar? E dígolle máis, se en Antas fixeron unha residencia foi por dúas cousas, ou porque pensaron que iban a perder a alcaldía e apostaron como a perderon, ou porque pensaron que iban a conservar 25 anos máis. Perderon e non a conservaron. A súa aposta fallou. Gracias. E as únicas que anunciou a Xunta foron en Abadín e Río Torto, onde goberna o Partido Popular. Gracias, señora Porto. Ben, rematado o debate e despois de este cruce tan amistoso
no debate. Eu espero que os alumnos tomen nota e que non copien isto, porque non é ningún modelo, non é ningún modelo. Bueno, dito eso, sometemos a votación a proposta de Goberno para solicitar á Xunta de Galicia que a provincia de Lugo leve unha parte desas residencias que comprometeu o presidente. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 13, en contra 11, non hai abstencións, queda aprobada, polo tanto, a proposta de Goberno. Pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando á Xunta de Galicia as medidas necesarias para garantir a atención no eido da saúde mental. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorde dictaminar favorablemente a proposta presentada e levála ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicar ao Pleno a iniciativa, ten a palabra outra vez Dora Pilar García Porto. Ben, señor presidente, espero que nesta moción o Partido Popular sea capaz de ceñirse o tema e non faga como no anterior, que nos levou por un percorrido amplio a través dos diferentes asuntos que veñen a pleno no día de hoxe. No seu discurso de investidura, o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, adicaba unha atención especial ás necesidades sanitarias no eido da saúde mental e comprometíase a dotar con psicólogos os centros de saúde e tamén a traballar para reducir o consumo de psicofármacos. Desgraciadamente, os datos oficiais do Sergas sobre as listas de espera e tamén a avaliación que fai o Consello de Contas sobre o desenvolvemento do Plan de Saúde Mental de Galicia revelan a distancia que hai entre o que prometeu e o que foi capaz de executar. No eido dos investimentos, as cifras son redondas, con 50 millóns de euros que o Partido Popular non foi capaz de adicar á contratación de persoal e ao desenvolvemento de programas ou accións de mellora no eido da saúde mental. 50 millóns que non se utilizaron en beneficio dos galegos e galegas e, polo tanto, tamén dos veciños e veciñas desta provincia. E tamén son contundentes as cifras cando falamos das listas de espera, porque a data de decembro do 2024 en Galicia había un total de 9.390 pacientes agardando por unha primeira cita en saúde mental. 9.390 agardando, cunha espera media de 3 meses, 87 días. Cumpre lembrar, nese sentido, que empeoramos, porque antes da COVID, en 2019, a espera era de a metade, 43 días. E tamén hai que sinalar que o consumo de antidepresivos ou ansiolíticos, algo que creo nos debería de ter a todos infinitamente preocupados, medrou nun 52% entre as persoas menores de 19 anos. Quédense ca cifra, un 52% máis de consumo de antidepresivos e ansiolíticos entre menores de 19 anos. Ademais, no que afecta especificamente a nosa provincia, temos que dicir que hai 1.000 lucenses que levan máis de 6 meses esperando por unha cita co psicólogo ou co psiquiatra. A nosa provincia ten os 2/3 dos pacientes de larga espera de toda Galicia. E, ademais, temos un dato que é infinitamente preocupante tamén, que é que temos unha elevada taxa de suicidio, 16 casos por cada 100.000 habitantes. E, ademais disto, case non contamos con centros de atención de saúde mental. Temos 3 en toda a provincia, Lugo, Monforte e Burela. Son os 3 únicos centros de atención á saúde mental que temos na provincia. Non llo di o Partido Popular, o Partido Socialista, os señores do Partido Popular. Non é así. Isto recóllese no informe, na auditoría operativa que fai o Consello de Contas, señores do Partido Popular. E aí é onde sale que Lugo incorporou en total 6 psiquiatras e 4 psicólogos, unha cifra que non é suficiente para facer fronte a todos estes retos que lles acabo de relatar, porque temos un forte impacto negativo en saúde mental na nosa provincia. Ademais, hai que sumar a todo isto as patoloxías mentais que están asociadas ao envellecemento propio da poboación, o
ou aos novos problemas cos que está enfrontándose a mocidade. Por ese motivo, dende o Grupo Socialista, propoñémoslles que a Xunta de Galicia, e que así o traslademos, e pode ser por unanimidade do Pleno, les traslademos que garantan os investimentos que estaban comprometidos no Plan de Saúde Mental. Xa se perderon 50 millóns de euros, non podemos continuar así. Que impulsen a contratación necesaria para dotar de psicólogos e persoal de apoio aos centros de saúde mental. Que se reduzan dunha vez por todas as listas de espera no eido da saúde mental e que se abra unha liña de atención rápida, similar, por exemplo, a que existen patoloxías como poden ser o cancro, e así poder garantir a atención inmediata nos casos máis graves, especialmente aqueles que teñen un potencial risco de suicidio. E, ademais, pedímoslles que analicen de verdade o informe do Consello de Contas e que fagan caso ás suxestións que nel se fan e tamén aquelas que lles achegan os profesionais para que se tomen medidas inmediatas para resolver esas eivas que hai que cubrir, que hai que arreglar no que fai o desenvolvemento do plan de saúde mental de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Polo grupo do BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Bo día a todos e a todas, os deputados e deputadas e tamén os rapaces e rapazas do Instituto IES Romana IES Ángel Fole. Ben, eu vou comezar a miña exposición cunha desas grandes citas que quedan para a posteridade. É o maior plan de saúde mental que se fixo dende a transferencia do Servicio Galego de Saúde, cun potente impacto no que se refire a recursos humanos. Era xuño de 2020 e era Feijóo facendo un anuncio estrela a 3 semanas das eleccións galegas. Era un paxaro? Era un avión? No. Era Feijóo mentindo e agora estamos sufrindo as consecuencias. E non o dio o BNG, dio o informe demoledor do Consello de Contas que acabamos de ter coñecemento dele. Este informe pon ao descuberto as mentiras do PP con respecto á saúde mental. Con razón leva o Consello de Contas 8 meses en reunirse. Con razón non queren que se fiscalicen os informes do Consello de Contas, porque aí están as súas vergonzas. Non queren que se fiscalice porque é un traballo indigno para os galegos e as galegas e deixa ao descuberto todas as súas eivas, como xestores, os grandes xestores que decían que eran. O Plan de Saúde Mental 2024 fai augas dende antes da súa elaboración, cando se viu que, por exemplo, as dotacións de profesionais previstas no plan eran a metade das recomendadas había máis de 20 anos, é dicir, no ano 2000. E isto non o digo eu, está en documentos da propia Consellería. Ou cando se identificaron as necesidades en materia de saúde mental a partir do estudo epidemiolóxico de 2009, que non recolle nin as transformacións socioeconómicas da última década, nin contén datos de menores ou adolescentes, que os temos hoxe aquí. Como pode ser? Este estudo está, dende o comezo, obsoleto e inútil. Ademais, fíxose sen contar con un mapa actualizado de recursos sociosanitarios, programas ou dispositivos asistenciais en materia de saúde mental, que sería o básico para planificar calquera actuación. E non recolle o impacto da COVID sendo un plan post-COVID. Iso fala do pouco interese que tiña o PP en facer nada disto. Estamos falando dun flamante plan de saúde mental 2024 raquítico, no cal só se executou o 60% da cantidade prometida. Anunciaronse a bombo e platillo 83 millóns durante a campaña de 2020, como non, e só se executaron 33,5 millóns de euros, unha cifra que se queda moi atrás con respecto ao que necesitamos os galegos e os galegas. O problema non son os números de orzamento, o problema son as persoas que sofren enfermidades mentais e non se poden costear ir á privada. Dixémolo máis veces e dicímolo de novo. A sanidade pública é a que nos iguala a todas e a todos. Porque cando veñan maldadas, que virán, os servizos públicos son a rede que nos sostén a sociedade. E dende o PP o único que fan é traballar para destruir esa rede e os nosos servizos públicos. En Lugo, como dicía xa a compañeira Pilar Porto, aumentaron as persoas na lista de espera un 174%. E antes de que me digan que son unha exagerada e que o pinto todo de negro, díganllo as persoas nas listas da Garda de Lugo e de Ourense, porque no Consello de Contas establecese que somos as provincias discriminadas. Está no apartado de resultados no punto 11, onde di que para as áreas sanitarias de Lugo e Ourense estes indicadores empeoraron dun xeito significativo, reflectindo unha falta de equidade territorial. A ver como defenden isto os señores do PP. A ver como defende o señor Ameijide. Falaba antes o señor Ameijide de amiguismos, falaba de sectarismo e de consenso cos galegos e as galegas.
Vese aquí, nestes datos do Consello de Contas, e vese tamén que se repartiron eses famosos 12 millóns de euros do Ministerio para a Dependencia, que foron máis dun 75% para Ourense. E aquí caeron do ceo unha residencia para Río Torto e outra para Badín, que xa veremos como é a xestión. Seguramente será privada, como todo o que fai o PP. E a miña pregunta para vostedes é a que se dedican nas reunións de partido. Dedícanse a darse unhas palmadiñas nas costas orgullosos do que ben que o fan? Eu realmente non sei o que fan, porque para a provincia de Lugo non traballan. E non o dicimos nós, está no Consello de Contas, non nos inventamos nada. E se isto non fose suficiente, o que se constata, como xa decía a compañera Pilar Porto, é que dende 2020 hai un incremento de consumo de psicofármacos en todas as idades, especialmente grave na terceira idade e nos menores de 18 anos, entre os que aumentou un 52%, porque é o tratamento principal que se dá porque non hai consultas a onde mandar a estes rapaces e rapazas. Pero a solución, xa lle lo digo agora, non é medicar a poboación, é poñer recursos económicos e de persoal ao seu dispor. É o que propoñemos dende o BNG e por eso adiantamos xa o noso voto favorable a esta iniciativa do Partido Socialista. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Por o Grupo Popular ten a palabra don Francisco Balado. Bon día. Gracias, presidente, deputados e deputadas e tamén ao alumnado dos centros educativos que nos acompaña. Bueno, nós temos que indicar que nesta proposta que nos traen ao pleno hai dúas cuestións que nós vemos importantes. Por unha banda, a errónea interpretación que fan vostedes do informe do Consello de Contas manipulando a información contida nel. Chama a atención a capacidade inventiva que teñen as dúas, en especial a señora García Porto, que é a que leu a moción que propuxo o Partido Socialista. Non porque a saúde mental non sexa un problema, que todos sabemos que sí que é, sobre todo as enfermedades vinculadas á saúde mental, senón porque collen as partes do informe que lles interesan, puntos, comas, palabras, párrafos, etc., con tal de desvirtuar o plan de saúde mental da Xunta de Galicia. E, en segundo lugar, tamén, por coñecer cales son as ratios de especialistas tamén en materia de saúde mental en España, en termos xerais, para entender, sobre todo, que non é Galicia solamente que incumple, hai moitas comunidades autónomas, todas incumpren, por o que máis adiante direi. En canto á primeira cuestión, indicar que vostedes fan unha interpretación falsa deste informe do Consello de Contas, porque o informe do Consello de Contas só analiza tres anos concretos, o ano 2021, o 22 e o 23. Deixa fora os anos 2020 e os anos 2024. Pero vostedes, claro, como viñeron aquí a falar mal da Xunta de Galicia, non a mostrar a súa preocupación pola saúde mental, meten todo no mesmo saco. É dicir, aquí a cuestión é ter un motivo de ataque a quen goberna en Galicia para poder, pois, facer a política que me parece ben que a fagan, pero o que si lles pido, e que creo que é correcto, aínda que sexamos políticos, é, sobre todo, non inventar e non faltar á verdade, que é o importante. O informe do Consello de Contas só analiza a execución dos capítulos 2, 4 e 6, é dicir, só analiza esos tres capítulos que se corresponden con gastos correntes, transferencias correntes e investimentos. E deixa fora o capítulo de personal, que é unha parte moi importante do orzamento, pero en cambio vostedes, volvo a dicir, non dubidan en criticar todo o plan de saúde mental da Xunta de Galicia, a pesar de que o informe do Consello de Contas non se refire a todos os capítulos en concreto. E en terceiro lugar, a pesar de que o informe do Consello de Contas só se refire a uns anos concretos e só a 3 capítulos orzamentarios concretos, por que non din outro aspecto que contén o informe, cando o informe di que sí, que se debe destacar o rigor orzamentario na execución do plan? E por que se debe destacar o rigor orzamentario? Porque de todo o orzamento en que consistiu este plan, nos 83 millóns de euros do Plan de Saúde Mental de Galicia 2020-2024, solo houve unha variación do 0,7%. Por lo tanto, eu non sei de onde sacan vostedes esas cifras, diría macro cifras, de cantidades que se deixaron sen executar, porque, insisto, o propio informe que vostedes veñen traer aquí con motivo da súa crítica que queren facer á Xunta de Galicia di que só houve unha variación do 0,7% no orzamento executado. Negan vostedes tamén que o Consello de Contas recolle
no seu informe o esforzo do Goberno da Xunta de Galicia por fornecer a sanidade pública galega, porque o di literalmente, recoñece o esforzo da Xunta de Galicia, do Goberno da Xunta de Galicia, por fornecer a sanidade pública galega, dotando de psicólogos e psiquiatras, sinalando incluso que a contratación de personal foi superior á prevista no plan. Pero claro, como iban dicir vostedes que un goberno da Xunta de Galicia nun plan de saúde mental acabou contratando máis xente do que estaba previsto inicialmente. Vostedes, claro, xa sabemos a que veñen aquí e non veñen a contar a verdade, veñen a dicir solamente o que lles interesa. E, en segundo lugar, como parece que lles preocupa moito as ratios e os tempos de agarda, miren, di a Organización Mundial da Saúde que non é que Galicia incumpla, é que España incumple as ratios de psiquiatras por cada 100.000 habitantes. España, todas as comunidades de España. A Organización Mundial da Saúde establece unha ratio de 18 psiquiatras por cada 100.000 habitantes. En España non hai ningunha comunidade autónoma que acade esa ratio. Por lo tanto, conten a verdade completa. É España, en xeral, a que incumple as ratios de psiquiatras por cada 100.000 habitantes. Non é solamente Galicia. Din vostedes que a espera media en Galicia de 87 días. Pois miren, vostedes saben tamén, ou deberán saber, que esa espera é moi inferior á da media española, porque a agarda da media española é de 101 días. Polo tanto, en Galicia estamos moito por debaixo desa espera media do resto do país, pero que vostedes queren omitir polo motivo que sexa. Nada máis por esta primeira intervención. Moitas gracias, señor Balado. Segundo turno, señora Porto. Señor Balado, creo que deberíamos de ceñirnos, non como fixo o seu compañeiro Meijide na outra moción, o que nos trae a debate. E, home, está ben compararse co resto do territorio nacional, pero en todo caso deberíamos de compararnos co que tiñamos fai uns anos, non? E o que evidencia este estudio, este informe, é que as cifras da media de espera incrementanse nun 175% en tempo de espera na nosa comunidade autónoma, en Lugo, concretamente. Polo tanto, eu creo que deberíamos non de ampararnos no que sucede no resto do territorio, senón en intentar, xa non digo, non tratar de empeorar, senón de igualar, cando menos o que tiñamos fai escasamente 3 anos. Non, señor Balado? Creo que deberíamos de empezar por aí. Por outro lado, tamén lle quería dicir que xa que vostede fala de non ler completamente o que di, eu voulle ler, simplemente ler o que di este informe. Se logró la implantación de varios proyectos estratégicos, pero no se dotaron los recursos económicos considerados como necesarios en la memoria de elaboración del Plan de Salud Mental de Galicia, lo que supuso retrasos significativos en la contratación de personal y que no se ejecutaran proyectos cualificados como prioritarios. Recórdolle, 50 millóns de euros sin executar. La contratación de personal, isto dixo vostede, foi superior a la prevista, certo, pero para las categorías de psiquiatras y psicólogos, en total 6 máis, xa lle dixen eu dato, 6, que se contrataran 6, mientras que es inferior a la prevista para las categorías de enfermeros, 10 menos, de técnicos en cuidados auxiliares de enfermería, 12 menos, de terapeutas, 3 menos y de trabajadores sociales, 1 menos. Persisten desigualdades en la accesibilidad a los servicios, siendo especialmente significativo el acceso a las consultas para grupos de la tercera edad. Rueda dixo que se iba a mellorar, o que di o informe claramente é que empeoramos. E failles incluso unha serie de recomendacións que eu creo que vostede, que estudia as cousas e que vexo que tomou isto con análisis e detenimento, debería de trasladalo do seu partido para que tomen nota delo na Xunta de Galicia e se apliquen estas recomendacións que lles fan dende o Consello de Contas de Galicia, un órgano, por certo, dependente da Xunta de Galicia, non será sospeitoso de nada. E recoméndanlles ampliar la contratación de personal especializado, seguir impulsando cambios en el modelo de atención, dando continuidad a las actuaciones de implantación de la psicología clínica en atención primaria, que non a temos, reducir la desigualdad en el acceso a los servicios, seguir avanzando en la cooperación interadministrativa entre el ámbito sanitario, educativo e social, que é unha asignatura pendiente. Mire, eu o que teño claro é que vostedes, o Partido Popular, tal e como dixo Iria, anunciaron o maior plan de saúde mental e deixaron sen executar 50 millóns de euros. E tamén teño claro que as videoconsultas e as pastillas non son a solución. Moitas gracias, señora Porto. Dona Iria. Grazas, presidente. O señor Balado aplica a política de mal de moitos consuelo de tontos e iso non debería valerlle, señor Balado.
Nós estamos aquí para defender os intereses dos galegos e das galegas. Non nos vale que no resto de España estean peor que a nós. É que non nos vale. Decía o señor Balado que viñamos aquí a criticar a Xunta. Oiga, non. Nós non criticamos a ninguna administración. O que criticamos é a súa xestión, a mala xestión do PP á fronte da Xunta de Galiza. E tamén decía que non estamos mirando ben o esforzo que fixo a Xunta de Galiza por ter este plan sobre saúde mental. Pois fixo un esforzo paupérrimo. Ese é o tipo de esforzo que fixo. E, ademais, non é o seu traballo. Non están gobernando na Xunta de Galiza. Cando se van a poñer a traballar en serio? Mire, o Movemento Galego a Saúde Mental nunha pancarta da manifestación Só Sanidade Pública dicía non estamos nada ben. E o informe de contas do Consello de Contas veo a darlles a razón. Pero despois da debacle, que ven agora? Pois de novo agora ven o espectáculo. Porque Rueda xa fixo un anuncio estelar, outro anuncio estelar, como facía Feijóo, que é que se iban a incorporar 14 novos psicólogos á atención primaria, que se unirán aos 7 que xa están exercendo. Ollo, 21 psicólogos para un país onde hai 9.000 persoas en lista de agarda para unha primeira consulta. De verdade non lles dá vergonza facer este tipo de anuncios? Non lles dá nin pudor? Tampouco lles dará pudor non ter aínda elaborado o seguinte plan estratégico de saúde mental do Sergas cando xa rematou a vixencia do anterior. E o que vin foi unha nota de prensa da Xunta de Galiza onde dicían cousas como que a saúde mental e a atención primaria serán prioritarias e reforzarán os equipos multidisciplinares dun novo plan en saúde mental e aumentarán o orzamento. Esa nota de prensa non tiña ningún tipo de información económica. De novo, fume. Sin datos económicos, sen orzamento. De novo, fume e fotos, que é o que se dedican vostede. Son uns vendefumes. E contra isto, o BNG temos propostas concretas. Decía outro día, señor amigo no Parlamento, que non presentábamos ningún tipo de proposta, que só nos dedicamos a queixarnos. Miren, nós xa presentamos propostas como aumentar 100 psicólogos nos centros de saúde. Vostedes votaron que non. Para que vamos presentar propostas se a todo o que dicimos vostedes votan que non? Porque sempre votan que non a Galiza. Só votan que sí cando é para axudarlles os seus amigos. As propostas do BNG son a contratación de 100 psicólogos para a atención primaria e crear equipos multidisciplinares nos centros de atención primaria, ampliar as prazas de formación en psiquiatría, psicoloxía e enfermería, aumentar as unidades de hospitalización de atención infantil e juvenil en todas as áreas sanitarias do país e, por suposto, poñer en marcha un programa para a atención e prevención do suicidio que conte con equipos específicos en cada área sanitaria. Non podemos agardar a que as persoas que teñen un alto nivel económico se poidan pagar a consulta privada do psicólogo. Señora Mejide, moléstolle? Disculpe se lles estou interrompindo esa molesta de amiguetes. Ese é o interese que teñen vostede pola saúde mental. Grazas. Gracias, dona Iria. Señora Mejide, lamento, pero teño que chamar a atención. Leva vostede moito rato, e iso non é facer unha consulta ou facer un comentario. Iso é unha falta de respeto a quen está no uso da palabra. E, como se reitera varias veces, e facer gestos despectivos tampouco está ben. Señor diputado alcalde de Friol, non se poden gesticular. Non se debe gesticular. Sí. O que pasa é que un fai as cousas sin saber e, polo tanto, pois, en fin. Así que pídolles un poquinho de respeto a quen está no uso da palabra. Igual que agora ya pido para que atendan ao señor Balado. Segundo turno, señor Balado. Gracias, presidente. Bueno, pois retomamos o segundo turno desta moción. Nós temos que dicirlles que vostedes pretenden culpar a Xunta de Galicia dun problema que afectou e afecta a toda Europa dende a pandemia. É dicir, a raíz da pandemia está demostrado e constatado que en todos os Estados membros, en todas as rexións de Europa, se incrementou notablemente o número de casos de saúde mental, se incrementou notablemente o consumo de ansiolíticos e antidepresivos en toda España. Está demostrado que aumentou dende a pandemia o consumo de ansiolíticos e antidepresivos. E vostedes pretenden atribuílo como un problema que só existe en Galicia, porque volvemos a dicir o que motivou o que empezamos ao principio da moción. Vostedes pretenden culpar a Xunta de Galicia dun problema que xa excede do ámbito estatal, é dicir, xa estamos no ámbito europeo, que é as consecuencias da pandemia. A pandemia trouxo consecuencias que son o aumento do número de casos de enfermidades vinculadas coa saúde mental, o incremento no consumo de ansiolíticos e antidepresivos, e vostedes pretenden atribuírlo
a culpa do desgoberno do señor Rueda, é o que veñen a dicir vostedes hoxe aquí. Pero, afortunadamente, a xente é máis intelixente que a nós, os políticos, e que a moitos deputados e deputadas. E sabe perfectamente que se consumen ansiolíticos e antidepresivos en Galicia, tamén se consumen en Castela León, en Castela-A Mancha, en Madrid, en Valencia, en Andalucía, etc., en Europa, en Francia, en Bélgica, en todas as partes se consumen ansiolíticos e antidepresivos, porque no noso país, en España, dende a pandemia, incrementouse o número de enfermidades vinculadas coa saúde mental nun 47%, como se incrementou en Francia, como se incrementou en Italia e en outros países. Por lo tanto, non utilicen iso como un motivo para desvirtuar o plan de saúde mental da Xunta de Galicia. Eu entendo, nós entendemos o noso grupo que é un plan, ou foi un plan, porque xa está rematando bastante ambicioso, creáronse o 100% das plazas recollidas no plan a través das leis de orzamentos, están cubertas o 92% das plazas, cubríronse o 100% das 47 plazas de psicólogos clínicos, na oferta pública de empleo público deste ano para plazas de difícil cobertura axudicáronse 175 desas plazas, 44 de psiquiatría, 37 de psicología, 94 de enfermería especialista. E eu aquí sí que quería chamar un pouco, facer fincapé, porque moitas desas plazas creáronse gracias a unha lei de medidas extraordinarias dirixidas a impulsar a provisión de plazas de difícil cobertura, señora García Porto, lei que vostedes, os socialistas e os nacionalistas, votaron en contra no Parlamento galego no ano 2022, porque xa sabemos que non é a primeira vez que vostedes votan en contra de avances en materia sanitaria no Parlamento galego e o tempo que veñen criticando a sanidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. E turno de peche, señora Porto. Señor Balado, vexo que temos identificado o problema, sabemos que existe, sabemos quen é o noso goberno, o Partido Popular ao fronte da Xunta de Galicia, non podemos consolarnos pensando que o resto do mundo lle pasa o mismo. Nós temos un problema gravísimo, gravísimo en saúde mental. Temos a maior tasa de suicidios na provincia de Lugo. E non podemos consolarnos pensando que no resto de Europa tamén se toman pastillas, señor Balado. Temos que poñerlle remedio a este problema. E que non pode facer é a Xunta de Galicia. Vostedes xa sei que distraen, tirando hacia arriba, pero quen ten que poñerlle remedio á Xunta de Galicia. Por eso presentou un plan de saúde mental para Galicia e dixo que era o máis ambicioso e incumpliuno. Ahora temos a diagnose feita. Poñámoslle solución. Poñámoslle solución, señor Balado. O mesmo que fixo vostede aplicándose e lendo este informe, deberalle pedir aos asesores do señor Rueda que o aconsellaran ben. E que no seguinte plan de saúde mental de Galicia, que o haberá e o anunciarán outra vez a bombo e platillo, poñan negro sobre blanco sobre as necesidades reais para tallar este problema que nos afecta ao conxunto da poboación. E non vale consolarse co que pasa no resto do mundo. Moitas gracias, señora Porto. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación esta moción do Grupo Socialista para garantir a atención da saúde mental. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11, non hai abstencións. Queda aprobada esta proposta do Grupo Socialista. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG polo mantemento da moratoria do eucalipto até 2030. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda examinar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicarnos a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra dona Iria. Grazas, presidente. Bo día. Ben, dende o BNG traemos hoxe a debate esta iniciativa para prorrogar a moratoria do eucalipto até 2030. E antes de comezar a debullar a miña exposición, vou dando un aviso a navegantes, porque xa vexo aí caras expectantes. O BNG non quere ilegalizar o eucalipto, o BNG non estamos en contra do eucalipto e moito menos da xente que o planta. Xa deixando isto claro, xa podemos comezar. Nós estamos a favor de que se traballe o monte, é un monte funcional que xere emprego e riqueza e, sobre todo, estamos a favor dun monte dunha industria innovadora que xere valor engadido. Pero para todo iso hai que xestionar o monte. Non podemos camiñar cara a un sector forestal dependente casi en exclusiva do eucalipto e estarán de acordo comigo que podería supoñer unha baixada de prezo tonelada chegado o momento e un perigo en caso de que houvese unha praga similar a que están sufrindo os piñeiros agora mesmo.
Segundo o Inventario Forestal Continuo de Galiza, en 1973 había 131.000 hectáreas de eucalipto e en 2025 413.000 hectáreas, un 14% do territorio. Temos un 54,3% das plantacións de eucaliptos de todo o Estado e un 27,5% das que hai en Europa. Están superadas todas as estimacións que había no Plan Forestal de Galicia. Hai máis plantacións en Galiza, para ver a dimensión de todo isto, hai máis plantacións de eucaliptos en Galiza que en todo o país de Chile. En todo o país de Chile hai 232.000 hectáreas, ou en Uruguai, que son exportadores de eucalipto. En Uruguai hai 217.000 hectáreas, e aquí hai o dobre. O eucalipto decididamente non está en perigo de extinción na Galiza, nin sequera coa moratoria que se implantou en 2021 e a cal quero facer referencia agora, porque o que solicitamos mediante esta moción é que se cumpra a lei, leis aprobadas polo PP na Xunta de Galiza. En concreto, falamos da salvagarda contida na Lei da Recuperación da Terra Agraria de Galiza, que establece a prohibición temporal a novas plantacións de eucalipto a partir de xullo de 2021. Segundo esta lei, poderá ser obxecto de revisión en base aos datos consolidados obtidos polo Inventario Forestal Continuo da Galiza e na revisión das medidas establecidas no Plan Forestal 2140. O informe A Cadea Forestal Madeira de Galiza 2023-2024, presentado en decembro de 2024 por un organismo pouco sospeitoso, como é a Xunta de Galiza e a Universidade de Vigo, presentan as seguintes conclusións. O Inventario Forestal Continuo de Galiza para 2023 revela o aumento da superficie das plantacións de eucalipto. A superficie de eucalipto ocupa 419.051 hectáreas, o que se traduce nun aumento dun 1,4% con respecto a 2022. 6.000 hectáreas máis xa durante a moratoria. Que quere dicir isto? Que a moratoria non funcionou porque non se aplicaron os mecanismos que ten a Xunta de Galiza para evitar novas plantacións ilegais. E dende 2021 aumentaron o número de hectáreas con eucalipto. Cando un dos obxectivos da Xunta de Galiza, que foi que implementou esta moratoria, era cumprir con esta directriz marcada no Plan Forestal, rebaixar un 5% a superficie de eucalipto de cara a 2040. O cal non se vai cumprir se seguimos con esta cadencia. Se durante a moratoria aumentou un 1,4%, cando finaliza a moratoria seguramente se duplique a súa plantación. Entón, cal é o problema para non prorrogar a moratoria cando sabemos que efectivamente non se vai chegar a ese obxectivo da propia Xunta de Galiza? Por que non se busca seguir o aprobado no Plan Forestal? O que se aprobou en 2021 é o seguinte: ter un monte ordenado e xestionado activamente, un monte dirixido á valorización de usos e servizos e un monte funcional onde se compatibilicen os usos económicos e sociais con servizos ecosistémicos. Un monte que mobilice terras agrarias infrautilizadas ou abandonadas, un monte cunha superficie de eucalipto equilibrada cun control adecuado sobre a súa evolución e xestionada de forma activa. Un monte cunha maior superficie de coníferas e cunha aposta decidida polo incremento das masas caducifolias e que conteña a expansión de especies invasoras. O único que lles pedimos mediante esta moción é que se poñan en marcha os mecanismos xa establecidos nas leis e se mire dun xeito positivo, dun xeito innovador para o sector forestal, que é tan importante como calquera outra cousa para a conservación do noso patrimonio cultural e é o futuro do noso país. Iso é o que lles pedimos con esta moción. Moitas grazas. Moitas gracias, dona Iria. E agora, polo Grupo Popular, ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Hoxe os do non se imaginan que moción traen. Unha moción para decir non, prohibición a todo, que é o que lles gusta facer. Siguen instalados no non. Esa é a palabra favorita do Bloque Nacionalista Galego. E hoxe os do non, nos imos decir non a prohibir, non a ir contra todo, non a, por sectarismo ideolóxico, decir que non se pode facer calquera cousa. Non imos permitir. Non imos permitir que o sectarismo ideolóxico do Bloque poida hipotecar o sector forestal de Galicia, nin imos a permitir que poidan hipotecar o futuro empresarial tamén de Galicia, nin os aforros de moitos veciños, especialmente do rural galego, que teñen no monte, que teñen nas plantacións moitas veces incluso depositados boa parte dos seus aforros ou dos aforros para o futuro dos seus fillos. Non se preocupen que moitas das cousas interesantes, que algunha tamén hai ao longo da súa moción, xa se están a facer, xa se están a traballar desde fai moito tempo. Pero non a esa obsesión a decir non a todo. Evidentemente, eso non vamos a estar de acordo.
Si probablemente a regular, si probablemente a mellorar nesa regulación, pero non ao non, que é o que queren impoñer vostedes. Queren poñer límites, queren poñer vetar vetos, queren impoñer esa obsesión de prohibir facer calquera cousa distinta ou calquera cousa nesta comunidade autónoma. E non, xa les digo que non. E os únicos que fixeron é o que adoptamos medidas durante estes últimos anos precisamente para regular o sector forestal en Galicia e concretamente para limitar a plantación de eucaliptos foi o Partido Popular, porque vostedes cando gobernaron estes 4 anos que estiveron no goberno, entre paseo en yate e paseo en yate, os do bloque non tiveron tempo a moito máis. Non tiveron tempo a moito máis. Si foi interesante a moratoria? Pois probablemente sí, en algún punto puido ser interesante. Sobre todo interesante os datos do inventario. Non sei se lles molesta, digo porque se nos vota a bronca a nos, o mellor tamén lles pode decir algo aos seus diputados. Non, digo, a mí non me importa, non me molesta. Como ben saben, o Inventario Forestal Continuo de Galicia dá datos curiosos que, ademais, evidentemente non lle dan a razón. A superficie de frondosas é de 635.000 hectáreas, un 42%, as coníferas 429.000 hectáreas, un 29%, e o eucalipto 413.000 hectáreas, un 27%. Por tanto, non sei onde está a eucaliptización de Galicia da que falan. Nas cabezas pensantes do BNG, o mellor sí, pero na realidade dos datos, non. Hai que levantar a moratoria? Hai que estudialo. Hai que estudialo. Pero saben que non o ten que estudiar? Os carnés, o sectarismo, a ideoloxía do BNG. Teñen que estudiar os técnicos. E os técnicos, cos datos, falando co sector, serán os que digan se hai que levantar a moratoria ou non hai que levantar a moratoria. Nos fiámonos dos técnicos. Vostedes fíanse deles? Non, sí. Por tanto, cando a Consellería consulte con todos os técnicos oportunos e co sector, pois tomará esa decisión. Pero sabe que non vai a tomar esa decisión? O Bloque Nacionalista Galego. E non vai tomar esa decisión o Bloque porque senón a decisión sería non. Non a todo. Non a todo. Cales son os obxectivos do Partido Popular? Cales son os obxectivos da Xunta de Galicia? Pois, evidentemente, conseguir unha política forestal idónea para Galicia e axeitada. Por eso se fixo inventario forestal continuo en colaboración coas Universidades de Vigo e Santiago. Por eso se traballou de cara a buscar un monte sustentable, tanto desde o punto de vista ambiental como económico e social. Por eso se está traballando de cara ao 2040 a neutralidade carbónica. Por eso se traballou na Lei de Recuperación da Terra Agraria, para a recuperación de terras, para incentivar unha xestión forestal sustentable ou para loitar contra a degradación que ten o noso monte e o noso campo. Pero claro, é que despois na súa moción hai que escoitar certas cousas que a verdade é que chaman a atención. Perdón polo taco, pero que cando se lee aquí que hai que apostar polas segundas e terceiras transformacións, un partido político que está facendo todo o posible por impedir as segundas e terceiras transformación do sector forestal en Galicia, é que a verdade é que soplar e sorber é moi complicado. Proben se queren, ten un vaso diante. Soplar e sorber é moi complicado. Non pode estar hoxe neste salón de plenos pedir que se fomente a segunda e terceira transformación mentre se está dicindo non a proxectos que van a crear 2.500 postos de traballo que prevén transformar o eucalipto en fibra vegetal para poder liberarnos da dependencia que temos do petróleo e das fibras precisamente de orixe do petróleo. Non poden estar dicindo que non a reducir o transporte en materia forestal, non poden estar dicindo que non a incrementar o precio de venda dos produtores forestais, non poden decir que non a produción de fibras textil, non poden decir que non, evidentemente, a todo isto, e hoxe decir que queren transformacións. Don Antonio. Perdón. Sí, se había pasado un poquinho do tempo e, ademais, así para controlar os impulsos. Moi ben, bueno, pues nada, continuamos. E agora, por o Grupo Socialista, ten a palabra don Carlos López. Sí. Gracias, señor presidente. Bos días, diputados e diputadas, tamén aos rapaces que nos acompañan aquí neste salón de pleno. Bueno, fai 15 días, máis menos, o Grupo Socialista do Parlamento Galego presentaba unha proposta non de lei polo tema da moratoria. Todos sabemos que a finales de diciembre terminan eses 5 anos de plazo que nos demos ou que se deu o Goberno
para mirar se esa moratoria era efectiva ou non. O que pedíamos era realizar unha avaliación exhaustiva dos efectos e da eficacia da moratoria de plantacións de eucaliptos vixentes no ano 2021, incluindo o seu impacto sobre a dinámica das masas de coníferas. Pedíamos a prórroga por 5 anos a moratoria das novas plantacións de eucalipto, de acordo cas medidas establecidas no Plan Forestal de Galicia, mentre se desenvolven accións activas de recuperación das masas de piñeiro. Acelerar a elaboración e implantación dos plans de ordenación dos recursos forestais en cada un dos 20 distritos forestais galegos, así que desean volver ao catálogo de usos do solo agrario forestal, seguido o previsto na lei do 14 de maio, a Lei 11/2021. Poñer en marcha un plan de choque contra a banda marrón dos pinos radiata, incorporando un programa de mellora xenérica das coníferas galegas frente das principais amenazas sanitarias, como é o nomeado a que afecta o piñeiro a banda marrón. Impulsar a investigación de experimentación con novas especies de coníferas tolerantes de conducións sanitarias e diamátricas de Galicia, con o obxecto de garantir unha base forestal diversificada e resiliente. Reforzar a protección e recuperación do patrimonio forestal galego, promovendo a biodiversidade e a conservación dos ecosistemas forestais autóctonos. Ben é certo que esta iniciativa non foi tomada a cabo polo Grupo Popular, pero, bueno, hai datos que si nos levan a pensar que é posible ter que volver a prorrogar esta moratoria. Falaba a señora Meijío ora do inventario forestal continuo que presentou a Xunta ora fai menos de 6 meses, pero no inventario forestal nacional no ano 2011 Galicia, tras unha década, tiña 483.000 hectáreas de frondosas, 522.000 de pino e 368.000 de eucalipto. Agora, co inventario forestal continuo de Galicia que presentou a Xunta no ano 2023, do 2024 ainda non temos datos, detéctase un aumento de frondosas, é certo, máis de 138.000 hectáreas, e de eucaliptos tamén, 39.000 hectáreas, mentras o pino perde casi 140.000 hectáreas, en pouco máis de unha década. A tendencia é que as frondosas ganan terreno no interior de Lugo e Ourense e o eucalipto en determinadas comarcas do interior de Lugo. O pino perde espacio polos incendios, en primeiro lugar. Segundo, porque as cortas que se están a facer non se están a repoblar. E terceiro, por unha enfermedade, esta enfermedade que conocemos todos, que dicía fai un ratiño, que era a banda marrón. E aí sí que tiñamos que facer incidencia todos, sobre todo a Xunta de Galicia, porque é algo que está acabando con os montes. E, ademais, vai a ter consecuencias, e vai ter consecuencias a 10 ou 15 anos, que é para a industria da segunda transformación. Hai casi 200 aserradeiros de pino en Galicia e están preocupados, moi preocupados, porque vailles a faltar rolla para poder facer transformación. Non vai a ser así con outras industrias, con outras grandes industrias que poden chegar a facer importación. Os pequenos e medianos aserradeiros non van ter oportunidade de facer porque non lles vai a ser rentable. Entonces, por un lado, se non prolongamos esta moratoria uns anos máis, o que vai a suceder é que todo este terreno que se está deixando ahora despois de cortar o pino vai a pasar a ser plantado por eucalipto. Entón, eu creo que o que temos que tratar e o que ten que tratar da Xunta de Galicia é darlle unha solución, se é posible, facer investigación para que esta enfermedade sexa erradicada. Porque o problema que teñen os paisanos, independentemente de que queiran plantar máis eucalipto ou menos, é que non teñen outra salida.
porque as frondosas teñen un ciclo moi largo de corta, van a 60 anos ou máis, e o pino era hasta ahora o sustento, a forma. Acabou o seu tempo, don Carlos. Na próxima continúa. Pois ben, por segundo turno, dona Iria. Grazas, presidente. Señora Mejide, antes de nada, mire, hai que ter valor para falar de yates cando Feijóo ten unha foto precisamente cun narcotraficante nun yate. Hai que ter moito valor, Hai que ter moito valor. Ben, decía que o BNG non pode tomar esta decisión, obviamente, porque non estamos gobernando, pero vostedes parece que tampouco. En fin, mire, con esa afirmación quería dicir vostede que simplemente non van ter en conta esta proposta porque é unha proposta que parte do BNG, porque non parte só do BNG. Hai máis xente que a quere, como a Asociación Forestal de Galicia ou a Fundación Arume, que acaban de asinar diversos manifestos que tamén piden esta moratoria. Mire, buscando declaracións sobre a prórroga da moratoria do eucalipto, vin declaracións de Alfonso Rueda nas que dicía que valorarán todos os intereses en xogo. E entón ten que desculpar que desconfíe dun presidente que xurou e perxurou, como vostede acaba de mentir en directo, que Altri ia crear 2.500 empregos e xa se sabe que van quedar en 250. Ou menos dun Alfonso Rueda que decía que ia ser unha fábrica de liocel e resulta que é unha macropasteira, que só fai pasta de papel, non xera valor engadido, señora Mejide, non se crea as súas propias mentiras. Eu comecei a miña exposición falándolles de que hai saída e hai futuro no monte. E se consultan tanto a Asociación Forestal de Galicia ou a Fundación Arume, verán que hai montes demostrativos como Pico Sacro, en Boqueixón, ou Mouriscados e Mondariz que teñen montes productivos, multifuncionais e vivos. Teñen aproveitamentos madeireiros con madeira de alto valor, nogueiras, castiñeiro, produtos agrarios como a produción de forraxe e aproveitamentos gandeiros con animais que controlan as masas forestais. Temos o 50% das cortas do Estado en eucalipto, pero só temos o 13% de facturación e de emprego. Iso é que non pode ser. Temos que ir a pensar o país a 40 anos, non a ciclos electorais, que como pensan vostedes. Hai que pensar nun país e nun rural habitado, onde non se pode ver o noso monte como terra de sacrificio con pasteiras que non deixan riqueza para o país, só deixan contaminación e terras ermas. É urxente implantar medidas de reducción gradual da presenza do eucalipto en terras agrarias forestadas ilegalmente e reconvertir terreos forestais con plantacións de eucaliptos. E aí hai reconvertir terreos forestais con plantacións de eucaliptos nas que esta especie non ten un aproveitamento productivo. E aí hai un potencial de máis de 300.000 hectáreas que se poderían aproveitar para reconvertilas en terras agrarias. Pero vostedes, en vez de pensar neste monte vivo, vostedes só pensan na única especie pirófita que pon en risco recursos hídricos do futuro, que degrada o solo e intensifica a perda da materia biolóxica na terra. Só pensan no eucalipto como único monocultivo polo que vostedes apostan, en lugar de xestionar e levar a cabo políticas serias de xestión do monte, como falaba agora mesmo Carlos, porque no monte hai unha economía social alén do beneficio económico que arrasa co territorio. Pouco a pouco van desmantelando mecanismos como a Axencia Galega de Industria Forestal, que impulsaba o sector forestal e madeireiro, e dilúen en dúas consellerías diferentes, ou, por exemplo, con respecto ao piñeiro, evitan poñer en marcha un plan integral para a epidemia que sofren os piñeiros, dinamitando todo o que non sexa eucalipto. Vostede despois fala de sectarismos. Nós o que falamos son de datos e de innovación. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Don Antonio, segundo turno. Dona Iria, imos decir que non, porque decimos que non ao sectarismo. Decimos que non ao decir non sin datos e ao decir que non ao non polo non, que é o que lles gusta onde BNG. Que lle diga ao Partido Popular, ao Goberno da Xunta do Partido Popular, que é o Goberno dos eucaliptos, cando precisamente é o Goberno que aprobou a moratoria para impedir a plantación de eucaliptos durante uns anos, é que é a cousa máis incoherente que se dixo durante esta mañá neste salón de plenos. É a cousa máis incoherente. Por tanto, hai que prorrogar a moratoria? Pois eso van a decidir os técnicos, con datos e falando co sector. Evidentemente, por responsabilidade co sector. E é o que lle decimos. E nos outros puntos que vostede mantén, apostar pola ciencia e innovación e por pechar o ciclo productivo da madeira, neso xa se está traballando. Temos que decir que non, porque xa se está facendo. Porque xa se está facendo. De feito, vostedes están intentando impedir por todos os medios que se inicien calquera tipo de iniciativa industrial que signifique pechar o ciclo productivo da madeira. Calquera.
Iso é o que está facendo o BNG. E agradezco de verdade o tono co que interveu o deputado do Partido Socialista, Carlos. Agradezo de verdade, porque sí que intentou analizar e chegar ao fondo da cuestión. Evidentemente, hai que regular, evidentemente hai que potenciar as plantacións de coníferas. Eso sabémoslo todos. En eso está traballando a Xunta de Galicia, co Plan Forestal 2021-2040. Neso se está traballando, en intentar ter unha superficie equilibrada de eucalipto, porque sí, porque é necesario. En intentar incrementar a plantacións de coníferas, que evidentemente é necesario incrementalas, porque tamén vive unha boa parte do sector, miles de familias desta comunidade autónoma, a plantación de coníferas. Evidentemente, mellorar as áreas de bosques frondosas, que, por certo, como recoñeceu o deputado do Partido Socialista, durante estes últimos anos melloraron de xeito ostensible. Por tanto, neste escenario, temos que decir que non ao sectarismo do BNG, porque todo o que están pedindo con sentido xa o está facendo a Xunta de Galicia. Pero está facendo desde fai anos e con resultados, e estáse acreditando. Por tanto, non veñan aquí a dar leccións de nada, porque non o vai a conseguir. Iso é o que lle temos que decir. E sexa responsable cun sector do que viven 80.000 familias nesta comunidade autónoma. E isto non se pode permitir o non polo non constante do BNG de intentar paralizar calquera tipo de iniciativa industrial, forestal, agrícola, gandeira ou calquera iniciativa que signifique modernización, actualización ou intentar mellorar a productividade de calquera sector. Eso é o que está facendo o Bloque, intentar parar todo. Non queremos volver nin os carros, nin os bois, nin estar empuxando as cosas. Non, queremos unha gandeiría, un sector forestal, unha industria. Queremos ter futuro en Galicia para nós e para as generacións que veñen despois de nós, que seguro que o necesita. Eso é o que queremos dentro do Partido Popular. Non llevamos a permitir o non a todo. Moitas gracias, señor Mejide. Don Carlos, segundo turno. Gracias, presidente. Neste segundo turno, solamente insistir en dúas cousas. Unha, moito do que se planteaba e do que planteaba ahora na moción do BNG son cousas que nestes primeiros anos non se fixeron. Non hai aínda estudios non temos estudios nos distritos de Galicia de como temos que regular o monte. E iso sí que debemos facelo porque o necesitamos. Como é importante, e volvo a reiterar, o tema de tratar no Piñeiro a banda marrón, porque nos vamos a quedar sin madeira, a 14 a 15 anos nos vamos a quedar sin madeira, e hai moitos aserradeiros que fixeron grandes inversións en tecnología e agora non contemplan a largo plazo poder ter materia prima para levar adiante a súa transformación. Así que creo que teñen deberes, señora Meijide, pasen a información ao Goberno. Sei que o Goberno, a decisión que vai tomar, posiblemente este vestida de informes técnicos, pero tamén é posible que non só os informes técnicos sean a consecuencia desa decisión. Si parece ser, polo que se está a votar no Parlamento, que estas iniciativas que estamos a levar a cabo, ou que está a levar a cabo o PSOE, non foi adiante. Así que, nada máis. Pues moitas gracias. Turno de peche. Doña Iria. Grazas, presidente. Ben, vou corrixir brevemente a Meijide porque a cousa máis incoherente que se dixo hoxe é intentar defender Altri como un proxecto ecolóxico, señora Meijide. Eso foi a cousa máis incoherente que se dixo no pleno ata agora. Ben, onde vostedes ven eucalipto ou barbarie, non o que vemos é un monte con futuro, dicía antes. Hai que mudar esa política forestal de cabalo de Atila que levan e compensar e protexer a quen xestiona, conserva e custodia o monte galego. Onde vostedes ven unha terra de sacrificio para os eucaliptos, onde vostedes só ven beneficio para as industrias extractivas e contaminantes como as pasteiras, nos vemos un monte cheo de oportunidades, dicía o señor Mejide, eu tamén o creo, tamén para a mocidade. Hai moito máis que só os eucaliptos que detrás deles só queda terra erma. Estamos falando tamén da industria, por exemplo, do piñeiro. Así que, por favor, teñan en conta estas propostas e mírenas de xeito serio, non co sectarismo que lles caracteriza. Grazas.
Moitas gracias, dona Iria. Por rematado o debate, sometemos a votación o punto número 5, moción do BNG, para manter a moratoria do eucalipto. Votamos. Votos emitidos 24, a favor 13, en contra 11, non hai abstencións. Queda aprobada esta proposta do BNG. Pasamos ao punto número 6, tamén unha moción do Grupo Provincial do BNG, para solicitar á Xunta de Galicia a activación das medidas prometidas para os produtores da ISP Fava de Lourenzá. Detalmente a Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorde e dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. Para explicarnos a iniciativa, ten a palabra don Daniel García. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Antes de comezar a defensa da moción, quixera saudar ao alumnado que hoxe nos visita e, se me permitides, aproveitar para poñer en valor o traballo técnico que hai detrás de cada pleno e agradecerlle o traballo que fan ao persoal que sempre nos rodea, dentro do persoal administrativo, asesores políticos, prensa e persoal de lingua de signos. Eu creo que todos e todas estaremos de acordo estaremos de acordo por unha vez, sin que sirva de precedente, que estamos de acordo con este agradecemento, e moitas grazas tamén polo vosso comportamento que estades a mostrar neste pleno. Agora xa me roubaron un minuto que me tenen que devolver o persoal técnico. Ben, comezo xa a exposición desta moción. No mes de febreiro do ano pasado, dende o Grupo Provincial do BNG, trasladábamos a este mesmo pleno as xustas reivindicacións dos nosos labregos e labregas nas movilizacións que percorrían o país reclamando unha aplicación xusta da política agraria común por parte da Xunta de Galicia, que contemplase as singularidades que amosa a nosa actividade agraria. Hoxe trasladábamos a este pleno provincial a situación agónica das produtoras e produtores da ISP Fava de Lourenzá, un sector estratégico e cunha tradición agraria histórica e elemento de identificación cultural e social que supón o motor de produción de leguminosas da comarca da Mariña e por extensión de toda a provincia de Lugo. Galicia produce o 30% da produción española de leguminosas e dentro dela a Mariña é a principal zona productiva. Os ingresos derivados da fava supoñen o sustento de moitas familias dos concellos de Lourenzá, Trabada, Barreiros e Ribadeo, entre outros. Non debemos esquecer que no mercado da fava vendíanse anualmente unhas 600 toneladas desta leguminosa. O sector leva demandando dende xa fai dúas campañas, 23 e 24, a implicación real e decidida da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia, a Administración coa atribución de competencias a través do AGACAL e os recursos necesarios para cometer as actuacións necesarias que salven esta situación tan crítica. Non precisamos máis notas de prensa, ni máis anuncios sen orzamento, ni máis promesas sen execución. Mentres vostedes sacan fotos, as labregas e os labregos están a piques de abandonar o cultivo, porque non poden asumir outro ano máis de perdas, ao non ser asumidas os custes de produción. Na colleita do ano 2023 estímanse unhas perdas do 80% e no ano 2024, debido á borrasca Kirk, obrigou a deixar sen recoller o 90% da produción. Os anuncios que fixo a Consellería na reunión do pasado 14 de marzo non se traduciron na activación de medidas urxentes, que era o que reclamaba o sector. As produtoras tiveron que asumir todos os gastos da nova plantación logo de ter perdido prácticamente a totalidade da última colleita. Nós, o pasado 6 de febreiro, pudemos acompañar a nosa portavoz nacional, Ana Pontón, á xuntanza cos produtores e produtoras en Vilanova de Lourenzá.
e coñecimos de primeira man as súas demandas ante a difícil situación que atravesan. Constatamos que hai moitas familias de labregos e labregas que están sufrindo dificultades para afrontar os custos de produción e víronse obligados a devolver algún pedido, por exemplo, os das varas para titorizar todas as plantas. Isto non é razonable nin admisible. A xestión da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia, o único que está preocupada é da axenda de festexos do fin de semana e evidencia unha total improvisación e falta de compromiso real co sector da faba. Tampouco íamos mentir, non esperábamos, por desgracia, unha actuación decidida. Cando pensábamos que coa nova conselleira nada podía ir peor, atopámonos cun goberno sin timón e sen un proxecto de país que fundamente as súas políticas no modelo productivo primario de produción de alimentos. Só espabilan para axilizar os procedementos para conceder licencias de proxectos de interese estratéxica para as megaindustrias extractivas e depredadoras do territorio, como a menaría, a planta de biogás, modelos como Altri, que non dubidan en ofrecer 250 millóns de axudas públicas cos impostos de todos os galegos e galegas para sair ao rescate dun proxecto empresarial estranxeiro. Se me podedes dar un minutiño máis que... Minutiño máis non pode ser. Ten que ser no segundo turno. Vale, pois no segundo turno. Bueno, pois moitas gracias. Seguirei. Moitas gracias. Agora, por o Grupo Popular, ten a palabra don Clemente Iglesias. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señor presidente, deputados, diputadas, e dar a benvida tamén aos alumnos dos institutos aquí presentes. Antes de nada, teño que dicirlles aos deputados do BNG aquí presentes nesta institución que son vostedes uns oportunistas, porque traendo aquí esta moción da faba de Lourenza, cando as medidas e as axudas adoptadas pola Xunta de Galicia xa foron consensuadas polo sector, pola propia IXP e cos alcaldes dos concellos afectados. E agora solamente falta plasmalas no Diario Oficial de Galicia. Podo dicirlles que os produtores da faba de Lourenza están tranquilos, xa que saben que se este ano cultivan fabas que van cobrar unha axuda de 2.000 euros por hectárea producida. Vostedes o único que queren é confundir o sector e intentar sacar rédito político a un problema que xa está tratado cos produtores e que conta coa aprobación por unanimidade de todas as partes, das medidas plantexadas entre a Xunta de Galicia e a IXP. Entrando un pouco na moción que estamos a debater, teño que comentar que as achegas anunciadas pola Xunta de Galicia xa contemplan todo o necesario para poñer en valor a calidade diferenciada desta produción, que é unha sinal de identidade en toda unha comarca. As medidas foron tomando corpo a través das continuas reunións mantidas tanto coa propia IXP, a través do seu presidente, como en reunións cos responsables dos municipios produtores de faba, así como en reunións abertas á poboación en xeral para abordar a situación da produción da faba de Lourenza, e para ir dando forma ás liñas de traballo e apoio nas que traballaba a Xunta de Galicia. É preciso salientar que a primeira reunión, a petición propia da IXP, foi cando se trasladou á Xunta de Galicia a problemática da situación do sector. E isto foi o 30 de junio de 2025. Momento a partir dese momento, 20 de xaneiro do 2025. Momento a partir do cal empezaron a realizar xestións por parte da Xunta de Galicia para comenzar a implementar medidas de apoio a dito sector. A pesar de ser xa públicas as medidas que se está a traballar desde a Xunta de Galicia, vou resumilas. Trátase de unha línea de axudas directas de 2.000 euros por hectárea para os produtores da faba de Lourenza adscritos á IXP. Outra línea de axudas directas para dar liquidez a todo o sector. Será un instrumento financeiro co que apoiaremos aos agricultores e gandeiros, de forma que poidan acceder a créditos en boas condicións, aboando a Xunta os intereses. Unhas xornadas formativas e informativas, as primeiras delas, que xa se celebrou o pasado día 4 de abril no Centro Pedro Murias de Ribadeo, co obxectivo de fomentar entre os produtores a incorporación de prácticas agronómicas, tales como a rotación de cultivos, os marcos de plantación, a eliminación da virosis en semente e outras que se consideran necesarias para mellorar o seu labor. Tamén se está a traballar nun proxecto específico de investigación para loitar contra as pragas e enfermidades que afectan a este cultivo. Por outro lado, o apoio para a modificación do prego de condicións da IXP co fin de mellorar a comercialización e a rentabilidade para produtores da faba certificada.
Tamén se está a traballar na procura da saída comercial para a fava manchada, que non se certifica pola IXP, mediante a súa posible saída vía humus. Realización de accións de promoción para o impulso do consumo, favorecendo a identificación nos puntos de venta da fava certificada. Estas medidas que se están a materializar para que a fava de Lorenzá sexa un produto de calidade. Apóstase pola potenciación dun produto de calidade amparado por un selo que o certifica. Na primeira das medidas anunciadas, como xa dixen, a axuda de 2.000 euros por hectárea para os produtores de fava inscritos na IXP, estáse ahora mesmo en fase de tramitación administrativa da convocatoria das axudas, que está previsto que sexa por concorrencia non competitiva para os produtores da fava, e que garante que esta axuda directa chegará a todos eles, sendo únicamente os propios trámites e procedementos administrativos legalmente establecidos os que motivan que a día de hoxe non este publicada a orden de axudas. Outras medidas para mitigar o cambio climático, como son, sabemos todos que as perdas nas colleitas son basicamente, maioritariamente por inclemencias meteorolóxicas, a Xunta de Galicia está promovendo as seguintes axudas tamén. Axudas para investimentos, como son os plans de mellora, axudas para contratar seguros agrarios, o nivel de aseguramento das explotacións galegas aínda é baixo, especialmente no caso de colleitas, pero a Xunta de Galicia está a incrementar anualmente o financiamento destas axudas mediante convocatorias anuais, coa porcentaxe de subvención máxima que nos permite a normativa actual. Tamén se están a dar axudas para instalacións e equipamentos en común e axudas para maquinaria en réximen asociativo. Moitas gracias, don Clemente. Ben, polo Grupo Socialista ten a palabra a dona Carmela López. Gracias, presidente. Bo día, compañeiros e compañeiras deputadas e, sobre todo, a estes rapaces e rapazas que nos acompañan aquí hoxe. Ben, a exposición de motivos témola clara, non? Todos sabemos que as perdas do sector efectivamente superaron o 80%. Sabemos que os produtores si se reuniron, que están preocupados, máis que nada porque están nunha situación límite, están facendo as súas colleitas sen recursos, teñen débedas acumuladas o que trasladan aos seus alcaldes e alcaldesas e que teñen incertidume. Si ben é certo que se está avanzando, tal vez o que precisan é máis información, porque ao final esta moción fala máis que de procesos administrativos e de esperas, non? Fala desa xente que traballa a terra, que non ten por que saber que nas administracións públicas efectivamente se tarda tempo en facer efectivas as axudas e seguramente precisen, xa non este ano e o anterior, precisan o que dicía na moción anterior o meu compañeiro Carlos, ese estudio, esa investigación, sabendo que o cambio climático está afectando tan negativamente. É certo que como autonomía a Xunta debería invertir sobre todo en eso, non somente para habilitar axudas que palíen eses malos tragos, sino poder anticiparnos e poder prevenir estas situacións que teñen despois e que solamente se poden repartir subvencións por concorrencia, presentar. Que pasa? Que eles necesitan xa de maneira inmediata, entón sí que é certo que o que trasladan a compañeiros e compañeiras é eso, que viven nunha incertidume, que non saben cando vai chegar. Sabedes que recentemente os concellos de Lourenzá, Barreiros e Trabada remitiron esa carta conxunta á Consellería do Medio Rural, exixen inmediatez, que na medida do posible sexa inmediato, que se colabore incluso co Principado de Asturias para reclamar conxuntamente en Madrid esa axuda asociada para a fava. É en positivo, é unha moción en positivo simplemente para exixir información, se hai esas reunións que se están facendo para mellorar e con ese afán, pois que se mire pola xente da terra, que se lles dé a transparencia necesaria para que estén tranquilos, porque vamos un pouco tarde en este sentido. Pasa un pouco como no anterior, vamos un pouquiño tarde e creo que se merecen maior atención. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Carmela.
Don Daniel, agora ten ese minuto que vostede me pedía antes. Moitas grazas, señor presidente. Ben, cando trasladamos nos puntos de acordo da nosa moción que demandamos da Xunta de Galicia un plan estratégico máis urxente e ambicioso que o comprometido, trasladamos a necesidade de dispoñer de recursos materiais e humanos necesarios para manter reunións periódicas cos consellos reguladores das producións primarias estratégicas para o país e acometer as medidas necesarias para dar resposta ás súas demandas. Estiveron dende o Partido Popular e dende a Xunta de Galicia encargando plans estratégicos á Fundación Juana de Vega durante toda a legislatura pasada que foron capaces de desenvolver dende a Consellería de Medio Rural con posterioridade á súa elaboración. Como a sempre, unha perda de tempo e de recursos. Cando solicitamos activar as axudas directas comprometidas, solicitámolas para ir máis aló. Nós queremos reiterar a pertinencia de incluir nesas axudas directas a totalidade de produtoras e produtores de faba, dado que, tal e como foron plantexadas inicialmente, deixaría fora a maioría das mesmas, ao estar dirixidas únicamente ás 19 granxas inscritas na IGP. É preciso implicarse politicamente na defensa dunha axuda asociada para a faba na PAC, como xa existe noutros países europeos como Francia. Sen ir máis lonxe, o Principado de Asturias estableceu este ano unha axuda agroambiental de 635 euros por hectárea de faba plantada. Cuestión de prioridade, supoño. Se a variedade de faba se chamase faba altri en lugar de faba de Lourenzá, pois ao mellor incluso se implicaban, non? Nos, cando demandamos tamén programas de formación en prácticas agrícolas máis resilientes co cambio climático, referímonos a dotar de medios e recursos nos orzamentos xerais de Galicia a centros de investigación como CIAN para que conten con profesionais e investigadores con condicións de traballo estables e dignas co que se poida contar para situacións de emerxencia como esta que pasou. Non foron vostedes capaces tan sequera de dar soporte á continuidade un traballo de investigación da Universidade de Santiago de Compostela que afonda no debate da antracnose, a antracnose que é a principal enfermidade fúnxica que causa enormes perdas. Precisamos solicitar excepcionalidade e moratoria na aplicación de certos produtos fitosanitarios para os que de momento non se puideron atopar materias activas sustitutivas con efecto similar. E miren, teñen vostedes, dispoñen dunhas instalacións privilexiadas no Pedro Murias de Ribadeo para acometer bancos de ensaio e experimentación máis aló, e repito, máis aló do centro de eventos lúdicos e de ocio no que transformaron este centro nos últimos anos. Explíquenme, por favor, que van a facer co problema da faba. Moitas grazas. Pois moitas gracias, don Daniel. Segundo turno, don Clemente. Ben, no seu punto 4 da moción falan de pedir á Xunta de Galicia que controle a xestión de pragas e fitosanitarios. Eu teño que dicirlles que a normativa actual está a prohibir moitos produtos fitosanitarios que ata hai pouco podían empregarse, en favor de outros con menores efectos sobre o medio ambiente, pero con eficacia máis limitada. A Xunta de Galicia non ten as competencias para autorizar novos produtos fitosanitarios. Aínda así, solicitou ao Goberno de España diversas autorizacións excepcionais de determinados produtos cando foi necesario, aínda que non sempre con un resultado positivo. No tema das axudas da PAC, dicirlles que as axudas da PAC que poden ir destinadas a este sector son a través do Fondo Europeo Agrícola de Garantía Agraria, FEAGA, mediante as axudas asociadas á produción sostible de proteína vegetal, coa axuda á produción de legumes. Como pasa en todas as axudas directas do Fondo FEAGA, os importes unitarios da axuda son establecidos a nivel estatal polo Fondo Español de Garantía Agraria, tras avaliar o total de solicitudes de todas as axudas directas presentadas en todo o territorio español. No caso de que Galicia solicite o incremento do importe unitario para esta subintervención e que esta sexa aprobada polo FEGA, resultará en detrimento do importe unitario de outras axudas directas. O caixón dos cartos é o mesmo para todas as axudas directas e ao levar os importes nunha das liñas sempre haberá que sacalo de outras. Co cal, Galicia podería perder cartos de outras axudas asociadas como poden ser as axudas a vacas nodrizas, as vacas de leite ou engorde de becerros ou as de ovino cabrún.
Decirlles tamén que todas estas cuestións que eu estou planteando xa foron contestadas o pasado 16 de maio do 2025 ante unha pregunta da deputada do BNG, dona Sonia Vidal Lamas, nestes mesmos términos, por parte do director xeral do Agacal, don Martín Alamparte. En resumen, o Partido Popular e a Xunta de Galicia están co sector e cos produtores da faba de Lourenzá. Deixen vostedes de confundilos e meterlles medo. A Xunta de Galicia vai cumprir coas axudas comprometidas e próximamente van sair no DOGA. Polo tanto, teño que anunciarlles o noso rexeitamento á aprobación desta moción. Moitas gracias. Moitas gracias. Doña Carmela, segundo turno. Gracias, presidente. Ben, no noso caso non vimos atacar, a verdade é que vimos reclamar simplemente aquí nesta casa non poñer voz á Mariña e reitero, se hai compañeiros e compañeiras, alcaldes e alcaldesas que están preocupados e que remiten unha carta é porque algo está fallando, a información non está chegando, os produtores están preocupados realmente e o que hai que facer é cumprir co que se dixo, nada máis. Entón, se a conselleira do Medio Rural vai a Ribadeo, en este caso, foi a mediados de marzo, e di que se van a activar estas axudas e que se van a facer determinadas vías, que me alegro de verdade de escoitar que se están realizando, efectivamente, alégrome de sabelo, pero igual que hoxe se está dicindo aquí, creo que algo falla cando os produtores siguen pensando e así o trasladan aos seus alcaldes e alcaldesas que non se está facendo nada e que non se está activando. Entón, creo que é responsable, porque en esta casa veñamos a dicir que é urxente, que o están agardando, que exiximos simplemente que se cumpra esa palabra dada e respeto pola xente que traballa a terra. Nada máis. Moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Carmela. E agora, para pechar o debate deste asunto, don Daniel, un minuto. Miren, por último, e non menos importante, aproveitamos a ocasión para advertir que a principal vulnerabilidade da faba na Mariña é o acusado envellecemento dos produtores e produtores da faba e a dificultade que hai en relevo xeracional. Porque ao tratarse en numerosas ocasións dunha actividade a tempo parcial non é prioritaria na política do Partido Popular. As axudas para facilitar a incorporación ao agro e os investimentos en explotacións agrarias son de vital importancia e absolutamente estratégicos para poder mudar a realidade social do noso sector productivo. As bases destas axudas nunca contemplaron a realidade do sector da faba de Lourenzá porque nunca pensaron nas necesidades productivas da xente que está ao fronte destas pequenas producións familiares. Señores e señoras do Partido Popular, levan desgobernando este país durante os últimos 15 anos e ainda por riba dispoñendo de plenas competencias en materia de agricultura e gandería. Como dixo o señor Clemente, próximamente, nos mellores cines, as axudas do Partido Popular. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Bueno, rematado o debate desta moción do BNG, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións. Queda aprobada esta proposta do BNG sobre a ISP Faba de Lourenzá. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Popular para instar ao Goberno da Diputación a cumprir o compromiso do Presidente da Diputación do Xerto Marroca en materia de investimento no Concello de Viveiro por valor de 1 millón de euros, que xa lle digo, señor voceiro, que é mentira de entrada. Ditame da comisión, por favor. Perdón. Dá outro primeiro. Ben, pois pasamos entón á anterior, sí. Que é unha moción, é unha moción para prestación dun servicio de atención diurna nos cans da Diputación Provincial. Ditame da comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores e señoras diputadas dona María Pilar García Porto, don Pablo Rivera Capón e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde ditaminar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Moi ben, disculpe, señor Amejide, ten usted a palabra.
Nada, non se preocupe, presidente. Supoño que lle puido o ímpetu por incumplir unha vez máis con Viveiro, como probablemente faga dentro dunhos minutos, como fixo durante décadas, o que provocou pois que perderan o goberno desa poboación e que algún que no seu día foi concelleiro e algunha que foi alcaldesa pois estén hoxe sentados pois por aquí neste pleno, pero noutra calidade. Esta moción é moi sinxela. Esta moción vai dunha cousa, de cumplir a palabra dada, de ter palabra na vida, de cando se firma un documento, cando se asina un convenio, cando se anuncia un investimento, cumprilo. Por tanto, vou a resumir cunha sola palabra: cumpran. Cumpran o que prometeron, cumplan o que anunciaron, cumplan o que asinaron, cumplan o que se comprometeron. Cumplan cos veciños de Trabada, os cales levan agardando desde 2019 a ter 20 prazas de centro de día e a día de hoxe pois siguen agardando que o PSOE e BNG cumplan a súa promesa. Cumplan cos veciños de Pol, onde 18 familias poderían estar conciliando a través dun centro de día da Deputación Provincial e non poden pois porque vostedes non cumpliron. Mentres están financiando nese concello a compra de autobuses, a compra de inmuebles para que despois os deixe caer o alcalde ou poñer calefacción nas gradas do campo de fútbol. Cumplan, primeiro, cambien as prioridades nese concello antes de seguir cos cumprimentos. Cumplan tamén con Fonsagrada, que está o seu alcalde aquí, o que estou seguro que tamén lle gustaría ter aberto as 20 prazas de centro de día que están comprometidas dentro do ano 2020. Cumpran con Castro Verde, que agora mesmo se ausentou un momento do pleno, pero que estou seguro que tamén lle encantaría que lle abriran o centro de día, o cal lle comprometeron hai máis de 4 anos, 24 plazas. Non me gustaría estar hoxe na piel destes dous alcaldes, que van a ter que ver se antepoñen os intereses dos veciños e cumprir ca palabra dada polo PSOE e BNG a estes veciños, ou guardarlle fidelidade a intención de voto que lle marque o presidente. Cumpran con Pedrafita do Cebreiro, que tamén é un membro máis desta Diputación como asesor, o cal tamén seguro que está deseando que lle abran esas 20 prazas de centro de día. Cumplan con Navia de Suarna, que tamén está preto de nós ou preto deste goberno provincial, unha persoa cercana ou moi cercana ao alcalde, que tamén seguro que quere que esas 20 prazas que teñen comprometidas se abran. Eu sei que non teñen o presidente a mellor relación con moitos destes alcaldes, pero cumpra con eles igual. Cumpra que tamén o merecen os seus veciños, non polos alcaldes, sino polos veciños. Cumplan con Meira, que tamén ten 20 plazas comprometida, cumplan con Rivas de Sil, que ten outras 11 plazas, cumplan con 153 familias da provincia de Lugo, os cales lles dixeron dende hai anos, dende a apertura de todos estes centros comarcais, de todos estes centros de atención a maiores da Diputación Provincial, que lle iban a abrir un centro de día e todavía non o abriron. Por tanto, cumplan, e é o único que lles pedimos. E fíjense esta actitud que ten o Partido Popular, fíjense se somos igualitarios, fíjense se fuximos do sectarismo, que estas son as 8, falta de Ribadeo, as 9 residencias que hai na Diputación Provincial. As 8, como lle decía antes, por moito que intentou manipular e mentir a deputada Pilar García Porto, son as únicas que hai abertas da Diputación Provincial e todas, excepto a de Ribadeo, están en gobernos de Partido Socialista. Así que nos pedimos para 8 residencias e o 100% das residencias para as que pedimos o centro de día son gobernadas polo Partido Socialista. Isto é ser igualitario, pedir con independencia de quen goberne eses concellos. Ojalá copiaran algo desta moción e desta actitude. Que é un centro de día provincial? Bueno, pois un centro para atender os nosos maiores durante o día que este vinculado a residencias que xa están abertas nesas municipios. Teñen as ordenanzas aprobadas, teñen os reglamentos, teñen as anunciadas, firmadas, asinadas por convenio dende hai moito tempo. Sacaron as fotos, ademais, o presidente Tomé, aquí temos o alcalde de Pol tamén anunciando, incluso o señor Besteiro e o señor Arias, un pouco máis novos do que están a día de hoxe, porque, claro, o tempo pasa e as promesas siguen sin cumplirse. Pero, como ven, non é algo que nos inventemos, non, é algo que firmaron nos convenios. Por tanto, volvo a palabra co que iniciei toda esta intervención. Cumplan o que lles pedimos. Cumplanlle o que lles anunciaron, o que lles firmaron, o que lles venderon, o que lles dixeron os veciños de todas estas comarcas. Que persoal terían que atender? Pois moi pouco máis, necesitarían moi pouco máis, porque evidentemente a maioría de personal é compatible xa coa residencia que está en funcionamento. Que custes tería? Mínimos, porque volvo a decir, a maioría dos custes que teñen ordinarios estas residencias xa están sendo asumidos. E ademais, os usuarios pagarían a súa tarifa, que por certo xa a teñen aprobada dende hai anos. Por tanto, que lles pedimos? Que cumplan.
Son algo redundante, pero algo moi sinxelo. Pues moitas gracias, señora Mejide. Por o Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día, señor presidente, señoras e señores deputados. Unha pena que os rapaces e rapazas se tiveran que ausentar, porque iba a facer unha moción un pouco pedagóxica, e isto me viña que nin pintado, porque, bueno, decía Miguel Hernández que vale máis unha gota de agua de pura valentía que un océano de cobardes, que é o Partido Popular. Xa os teño tan calados, eu son bastante observador, teño moitos defectos, e a estrategia do Partido Popular é que salir hoxe daqui co titular no Progreso, nesos medios afíns, dicindo que a Deputación de Lugo pecha ou non ten intención de abrir os centros de día. Pero eu antes recibín os rapaces e lles decía que máis aló das ideas que tuveran ou que pensaran, máis importante que eso era ter un espírito crítico e, sobre todo, ter argumentos no que se di. Non lle escuitei, como suele ser habitual, ningún só argumento. Voullos dar eu, para que entenda por que lles chamo cobardes. Chamolles cobardes porque se levan parapetando detrás do bo funcionamento das residencias da Deputación prácticamente todos os plenos deste mandato. Eu alégrome. Son tan cobardes porque son capaces de votar en contra de que a Xunta de Galicia aposte por 6 diputacións nesta provincia. Acaba de pasar. Os datos me remito. É un argumento bastante sólido. O Partido Popular acaba de votar en contra de que a Xunta de Galicia suma dentro desas 24 residencias 6 para a provincia de Lugo. Acaba de votar en contra deso. Espero que se den conta porque os estou a chamar cobardes. E despois permítame que lle diga a señora Mejide que vostede non é o lápiz máis afilado do estuche. A verdade é que a veces, incluso cando trae estas mocións que traenas habitualmente, son carnaza de meme, porque falan aquí de inauguracións. Mire, non se enteran de nada. Eu entendo que fora Castro Verde, teña que cumplir co seu voceiro ali, que entre carreras BTTs e demás, e chaquetas del Xacobeo, está todo moi ben, pero voulle dicir unha cousa, nós non inauguramos 2 veces. Se estuvera un pouco o día, e podía haber preguntado a algún desos socios que había en Suplusa, sabería que se fai unha xornada de portas abertas para que os usuarios coñezan o funcionamento das residencias e despois unha inauguración. Pero non unha inauguración, mire, voulle dicir como inauguraban vostedes. Isto é a residencia Fonsagrada. La marca blanca del PP, aí en primer lugar. El ex candidato del PP, o alcalde de Begonte, el ínclito José García, o alcalde de Outeiro de Rei que está aí, e o alcalde de Guntín. Non tiñan nin as chaves, non puderon nin entrar, así inauguraban vostedes as residencias. A non inauguración. Iso é para que lles quede claro como inauguramos nós e como inauguran vostedes, con xente do tecido asociativo, cos usuarios, cas familias, así se inauguran as cousas. Segundo argumento, que creo que é bastante fácil de entender, por lo menos para mí. Das máis de 2.000 solicitudes para a utilización dos nosos servicios de atención residencial, só 7, a día de hoxe, despois dos anos que xa leva en funcionamento a residencia, só 7, hai 7 solicitudes, supoño que entenderá ben, son para o servicio de atención diurna, que non é exactamente igual tampouco que o do centro de día que vostede di. Polo tanto, si fronte ás 2.000 do servicio de atención residencial hai só 7, parece normal que se adiquen todos os esforzos á apertura de residencias. Que iso é o que comprometeu o presidente, revise ben, que vexo que vostede lanza acusacións, pero despois, cando lle digo onde están, poucas veces salen. O presidente, de momento, non é tolo. Se hai 2.000 solicitudes para atención residencial, o que ten que priorizar, evidentemente, é iso. E podo seguir poñéndose en ridículo. Mire, é que é moi triste que vostedes traigan isto. Falaba ahora de Trabada, non? E falaba de Piedrafita, falaba de todas, que vexo que, bueno, por lo menos, algo conseguín que aprenda as residencias que ten a Deputación. Pero a Consellería Política Social da Xunta de Galicia, nesas inspeccións que tanto lle gusta e tanto le ponen a hacerle a la Diputación de Lugo, que temos moitas, moitísimas, ordénanos, por imperativo legal, sabe o que é, non? Que cesemos a actividade nos centros de día, porque non hai usuarios.
A propia Consellería da Xunta de Galicia. Ou os deixaron co cu aire ou non teñen nin puñetera idea do que están a falar. A propia Xunta de Galicia do Partido Popular. E as infraestructuras non están infrautilizadas. Hai algún diputado aquí do PP que disfruta delas tamén de vez en cando. Deixen de facerse fotos fora e entren e coñezan os nosos centros de atención a maiores. Gracias, don Pablo. Polo BNG ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijideo, a verdade é que cando leín a proposta dixen os adversarios que temos non son moi hábiles en canto ten que ver con estrategia política, porque eu lendo, claro, vostedes retrotraense a 15 anos antes, compromisos que non son meus nin do presidente, porque non éramos deputado ningún de nós, o sea que retrotraense aí, pero o que fan é un retrato de 15 anos de abandono do Partido Popular aos maiores desta provincia. Eu repítome moito, para que vostedes insisten en algo e insisten en sinalar claramente que a Xunta de Galicia abandonou, non sei, vostedes sabrán por qué, porque diñeiro tiñan e competencias tiñan tamén, pero decidiron non facer nada por os maiores desta provincia. Polo tanto, eu cando a leía digo, ostras, díxenllo antes, está aquí o dianteiro que leva 15 anos sin meter un gol, dicéndolle o porteiro do equipo que a ver se marca un gol. Home, pois a min eso pareceme un pouco ridículo. Son vostedes que nes teñen as competencias en servicios sociais. Xa eu decía no debate anterior, pero que a veces parece que lles costa entender que as competencias nas leyes repártense por algo. E repártense porque vostedes teñen os fondos para abrir esas cousas. E vostedes siguen insistindo e insisten no propio fracaso da Xunta de Galicia con a provincia de Lugo, con a discriminación histórica. E mire, vou facerme un pouco iluso e voulle comprar que vostedes non son sectarios, porque repetiu-no moito hoxe. Supoño que eso de excusatio non petita, pero, bueno, voulle comprar que non son sectarios. Vou supoñer que os que están na Xunta de Galiza a cargo da Consellería de Asuntos Sociais, que están aí para algo e que van facer algo, entón, bueno, como son capaces de ler as normativas e saben que lles toca por competencia os servicios sociais, eu voulle facer unha pregunta sinxela. Eu vou escribir a resposta antes de que vostede me pregunte. Xa verá, no segundo turno podeme contestar. Cantos euros, xa que non son sectarios, se son un goberno competente, cantos euros vai invertir a Xunta de Galicia en colaborar con a Diputación de Lugo nos centros de maiores da provincia, provinciais? Ben sexa para os centros de día que reclaman nesto, ou ben sexa para o que falta por construir, ou para o que nos custa o mantemento. Cantos euros? É unha pregunta sencilla. Eu, entendendo que saben ler e son un goberno responsable e saben que teñen as competencias e como vostede dixo moitas veces que non son sectarios, vamos resumir esta moción nesa pregunta. Cantos? Eu escribín aquí nun papel a resposta. A ver se acertamos. Non son un mentalista, pero creo que vou acertar. E xa non vou gastar máis xa hasta que me responda a esa pregunta e a partir de aí seguimos falando. Moitas gracias, don Efrén. Segundo turno, don Antonio. Moitas gracias, presidente. Bueno, resumindo, aquí hai unha serie de inmobles, citámonos anteriormente, unha serie de compromisos de apertura de centros de día vinculados aos centros de atención a maiores que iban por convenio asinado por esta institución, que me imagino que o que firman sexa o goberno do presidente Tomé, sexa o goberno de Darío Campos ou sexa o goberno de José Ramón Gómez de Esteiro, terá algún tipo de valor ou vinculación, non sei, ou senón o que se firma aquí con vostedes é papel mollado, que parece ser que sí que o é. Pero, bueno, o caso é que hai 153 familias que se poderían estar beneficiando desta medida de conciliación, desta medida de cuidado dos seus maiores. Claro, dice o señor Rivera que hai só 7 solicitudes. Oiga, é que, claro, solicitar un servicio imaginario
Sería complicado que solicitaran, claro. Sería complicado. É como eu intentei comprar entradas para o concerto de Sabina en Lugo, pero que non as sabía, claro. Evidentemente, complicado. É complicado. Seguramente se venderan máis de algún concerto que si existira, claro. Pero isto probablemente é complicado de entender para o señor Rivera, pero que é moi complicado para as familias intentar apuntarse a un servicio imaginario, que estará o mellor na cabeza do señor Rivera. Dice, ademais, que o presidente non prometeu estas infraestructuras en ningún momento. Non, señor Rivera, creo que dixo eso, non? Vale. E dice o señor Castro que nos retrotraemos 15 anos antes. O tema da cronoloxía dos anos, o tema matemático, o señor Castro non o leva moi ben en xeral. Pero, bueno, falamos do ano 2021. Viernes 5 de febreiro do ano 2021. Aquí hai unha nota de prensa da Diputación Provincial. Creo que este señor que está aquí é o señor Tomé, se non me equivoco. E creo que aquí, se nos ponemos a ler, a Deputación de Lugo investiu 1 millón de euros na construción do Centro de Atención a Maiores de Navia de Suarna e o Concello achegou 200.000 euros. Este centro, ao que só falta rematar co equipamento, contará con 30 plazas de residencia e 20 de centro de día. Isto é un anuncio do señor Tomé. Pero non decía ahora, fai un momento, que non se comprometera nunca. Ai, non. Se despistouse, joder. E todos os convenios que firmou o Partido Socialista non valen de nada. Papel mollado para estes 8 concellos. Díganlle o señor Castro ou o señor José María que ten detrás que o que asinaron no seu día, que non vale de nada. Que os centros de día de Fonsagrada e de Castroverde, pois que non valen de nada. Díganlle. Dice que non ten licencia. E eu teño aquí, curiosamente, a licencia da Xunta de Galicia para o centro de día de Castroverde. Señor Rivera, mire, que non perda, pode anotar despois, non se preocupe. Mire, está a autorización. Esta autorización para o centro de día. Pero non dice que a Xunta lle prohibiu abrila. Oiga, minta un pouco menos, traballe un pouco máis e cumplan, sobre todo, o que lles prometen aos veciños. 153 familias. Gracias, señora Mejide. Pois, señor Rivera, o seu turno. Sigo dicindo que non é o lápiz máis afilado do estuche. Xa yo digo claramente. Si estou eu, gracias a Dios, porque a mentiroso non lle gano, eso é verdade. Porque mira que pasou xente por aquí na portavocía, pero vostede vai a peito descoberto. Eu alégrome, porque claro, di aquí unhas barbaridades, acaba de ler unha nota de prensa, só hai que verlle a cara da tontería que estaba dicindo co que estaba vostede propoñendo aos seus compañeros. Non ten nada que ver co que estamos a falar aquí, nin co que vostede dice que dixen eu do presidente o que comprometeu. O compromiso é claro, señora Meijide. Esas actas de inspección da Xunta de Galicia, que teño aquí unha, que di que cesemos na apertura dos centros de día. Eso para empezar. Si, enseño que queira. Pero que lla pediu a Xunta? De onde a sacou? De onde sacou esa acta? De onde a sacou? De onde a sacou? Mire ben de onde saca as cousas, que hai delitos por acceder a determinada información clasificada, con datos persoais. Vostede sabrá moito de matemáticas, pero de dereito penal pouco. Ollo onde... Bueno, xa está o señor Balado, que é o que interpreta. Está zipizape. Aquí están, zipizape. Pero, bueno, é o que hai. Así, bueno, é o que lle pasa, señora Meijide, porque vostede ni xestionou na súa vida política, que leva ao mesmo tempo que a min. Mire ben de onde sacou eso, señora Meijide, que todo se sabe. Tamén sei que vostedes levaronlle a firmar ao alcalde de Ribadeo unha cousiña e non a quixo firmar porque é máis listo que vostedes. Pregúntelle ao diputado de Trabada, xa verá. Todo se sabe. É que aparte deixame rastro con caracol, señora Meijide. Deixame rastro con caracol. Neste caso, teño que decirlle o que lle viña comentando. Os centros de día, pois, vou facer como a vostede a partir da hora, como dixo do señor Rueda. Vou a consensuar cos lucenses e cos técnicos da Deputación de Lugo. E a partir de aí tomaremos decisións. Pero non traten de parapetarse na Xunta, na ineficacia da Xunta de Galicia, o seu mal facer cos maiores. Abandonaron os maiores. Morreron o ano pasado 354 maiores sin tan siquiera ser atendidos por culpa da Xunta de Galicia. Por a súa culpa, por a culpa do seu partido, da súa nefasta xestión na Xunta de Galicia, morren persoas, señora Meijide. E yo podo demostrar. 2.700 personas sin ser atendidos. E ven vostede aquí dicindo que se a lei de dependencia do señor Sánchez xa non saben que facer.
e vostede minte. Mire, voulle dar un consello. Deixe de ser tan cobarde e dé a cara, deixe de facerlle caso a señora Elena Candia, deixe de andar tecendo e faga política de verdade, porque lle digo, co nivel das cousas que trae aquí, é bastante lamentable, bastante nivel do barro, e di moito de vostede. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rivera. Don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, falaba que eu non era moi de números, é algo que é bastante certo, pero hai números que son doados. Vostede non quixo respostar, pero 0 euros é o compromiso que ten a Xunta de Galiza cos maiores desta provincia. 0 euros en 15 anos e 0 euros no futuro. Eso é moi sencillo de entender, non fai falta matemáticas avanzadas, nin nada. 0 euros, hasta un cativo moi pequeno pode entender a canto chegan 0 euros. 0. Vostedes son o partido do 0 en atención a maiores. 0. Non é moi difícil ter matemáticas. Despois, claro, é verdad que non son moi de números, pero a súa moción empeza falando dunha data do ano 2010. Do ano 2010 ao ano 2025 salen 15 anos, señora Meijide, e eu son o que non sei de números. Pero 0 sería grave por parte da Xunta que invertira 0 euros nos centros de maiores ou que colaborara con 0 euros con a Diputación de Lugo, xa que vostede dice que non son sectarios. Pero tamén hai outro 0. E sabe cal é? Vostedes, en todo o tempo que levo de deputado, non leín todas as outras, pedironlle a Xunta en todos esos anos, en 6 anos, que colaborara con 0 euros con a rede de centros de atención a maiores da Diputación de Lugo. E que se resume deso? Co interese do Partido Popular de Lugo ou dos deputados do Partido Popular de Lugo na atención aos maiores é de 0. Porque se vostedes non foran sectarios, se vostedes realmente lles preocupara a atención aos nosos maiores, farían algo que é de sentido común, que é reclamarlle a quen ten o diñeiro e as competencias que colabore con quen está facendo algo. Mire que idea máis revolucionaria, que cousa máis extraña, que alguén que di defender os maiores da nosa provincia lle pida aos que teñen as competencias que invirtan. Non teñan medo, vostedes dicen que non son sectarios. Firmen un convenio con a Diputación de Lugo e colaboren. Non queren que todo estexa en funcionamento, que vaya todo moi rápido. Pois mire, para iso tamén lle digo outra sorpresa. Fan fondos e non os hai limitados. Colaboren con nós, peguen a chamada á Diputación de Lugo, séntense e fagan un anuncio real e invirtan no cuidado e atención aos maiores desta provincia. E se non, eu recomendolle que deixen de facer o ridículo. Que deixen de facer o ridículo poñendo acento en que esta Diputación sí que atende aos maiores e que a Xunta de Galiza os abandona. Gracias. Bien, pois para rematar o debate deste punto, señora Meijide, ten a palabra. Moitas gracias, presidente. 0 é o compromiso que teñen vostedes con abrir eses 8 centros de día. Prórroga de Trabada, de Ribadeo, de Fonsagrada e de Pol. Non se ve por ningún lado, privatización sí, pero non se ve por ningún lado a intención de abrir os centros de día deses concellos. Señor Rivera, xa nos empezamos a coñecer. Cando empezan os descalificacións persoais e tal, que a min a verdad que me importan, vou a ser mal falado, 3 pitos o que me diga vostede, é que está nervioso, é que lle desmontaron as súas mentiras. Miren, decía que o presidente Tomé nunca anunciara os centros de día, se lle enseñei unha nota de prensa e unha noticia onde anunciara, pero que a que ten sentada a súa dereita anunciou tamén a apertura do centro de día de Pedrafita do Cebreiro, ademais o 19 de febreiro de 2021, que minten máis que falan. Pero que ademais, ao que lle preocupa a vostede tanto, e outra mentira que lle desmontamos hoxe, que lle preocupa tanto, isto accedimos nun expediente provincial. Licencia, conceder autorización de inicio de actividades de centro de servicios sociais, centro de día para persoas maiores do Castro da Xunta de Galicia. Esta é a autorización nun expediente provincial, non fai falta buscalo por ali. Gracias. Cumpran cos 8 concellos que lles comprometeron centro de día. Gracias, señora Meijide. Sometemos a votación esta proposta do Partido Popular sobre os centros de día das residencias. Votamos.
Votos emitidos 24, votos a favor 11, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 8, moción do Grupo Popular para instar a Goberno da Diputación a cumprir o compromiso de investimentos no Concello de Viveiro. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente, don José Tomé Roca, e dos señor diputado, doña María Pilar García Porto, don Pablo Rivera Capón e dona Marisol Morandeira, representante do Grupo Provincial Socialista, e da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorde dictaminar favorablemente a moción presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señor secretario. E para expoñernos a iniciativa, o conxunto do pleno ten a palabra don Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. Doulle a benvida tamén a alcaldesa de Viveiro e os concelleiros que a acompañan no día de hoxe entre o público asistente. Ben, vamos a falar unha vez máis de cumprimentos, de cumplir o prometido e cumplir, pois, con algo que o presidente prometeu con luz e taquígrafos ante os medios de comunicación entre os veciños de Viveiro. Viveiro é a capital da comarca da Mariña Lucense, é o municipio máis poblado da Mariña e o terceiro máis poblado da provincia de Lugo. Ten importantes servicios para a comarca, ademais de contar co porto de Celeiro, un dos máis importantes da comunidade autónoma, e numerosos atractivos turísticos, tanto naturais como paisaxísticos, patrimoniais, culturais e históricos que o fan ser un referente en Galicia. Ao mesmo tempo, ten importantes tradicións e diferentes eventos con recoñecementos nacionais e internacionais. Durante as últimas décadas, o desenvolvemento de Viveiro sufre un estancamento e a situación económica actual do Concello está nunha situación comprometida debido á xestión dos gobernos dos últimos 20 anos do Partido Socialista e do BNG. Esta situación, coñecida por todos, levou tamén pola Diputación Provincial de Lugo, levou que a propia Diputación que colaborara en diferentes ocasións co Concello de Viveiro, incluso co financiamento de gastos correntes. Tanto o propio presidente do ente provincial como a PSOE teñen anunciado públicamente compromisos co Concello de Viveiro que en boa parte deles non foron cumplidos. Esta situación abocou á Corporación Municipal a aprobar unha moción de censura e cando estaba en plena tramitación, en pleno diálogo, o presidente da Diputación, don José Tomé, no municipio de Viveiro, comprometeuse a apoiar ao Concello con 1 millón de euros para diferentes investimentos no municipio. Entendemos, por suposto, que esta axuda anunciada polo presidente públicamente non era para parar unha moción de censura, o que sería un agravio, non? Senón para axudar ao Concello de Viveiro nesa situación tan difícil e aos seus veciños. Non se entendería que prometese ese apoio condicionado a se continuaba a ser alcaldesa a señora María Loureiro, porque iso suporía recoñecer que o Goberno da Diputación de Lugo fai un uso sectario ou partidista dos fondos públicos da institución provincial. Por este motivo, presentamos a seguinte proposta de acordo. Primeiro, executar o ofrecemento público do presidente da Diputación, don José Tomé, consistente en investimentos por valor de 1 millón de euros no Concello de Viveiro. E segundo, garantir que a institución provincial continuará a cumplir coa súa competencia de cooperación cos concellos de menos de 20.000 habitantes, tanto para apoiar o Concello de Viveiro como os demais concellos da provincia con criterios de transparencia e igualdade. Moitas gracias. Rematou. Como non dixo que rematara, que daba tempo, por eso lle pregunto. Pois ben, pois para fixar a posición do Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Sí, moi ben, pois evidentemente agradeces o tono do deputado Partido Popular, pero xa nos vamos coñecendo, non? Porque fai algunhas afirmacións canto menos curiosas, non? É dicir, se presupoñemos ou parte da base que esas promesas que non foron tal, eu eso non sei de onde o sacan. A alcaldesa puxo riba da mesa unha serie de proxectos e punto pelota.
que sumaban aproximadamente desa cantidade. Tampouco pois vamos a entrar en máis matices. Pero se presupoñemos que eso non era para frenar a moción de censura, entón eu que teño que supoñer? Que o que prometeron vostedes sí ou non? Respóndame a iso, porque non me quedou nada claro. Non sei se tuvo un lapsus. Volvo a repetir, non se prometeu por parte deste presidente nunca 1 millón de euros. Puxéronse riba da mesa unha serie de proxectos por parte da alcaldesa ao respecto. En cambio, vostedes, polo que vexo aquí, el pacto formado ayer con el Partido Popular y por Vivero contempla inversiones de alrededor de 6 millones y cuenta con el respaldo del Gobierno autonómico, es decir, da Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular. Mire, falan vostedes de promesas incumpridas, de investimentos por parte da explotación en Viveiro, pero en realidade isto é moi diferente. Entre 2025 e 2027, Viveiro vai recibir en torno a números redondos, 2 millóns de euros da Diputación. Casi 1 millón de euros máis do que vostedes están a pedir aquí, é curioso. Este dato, supoño que o conocerá, ou debería coñecelo a nova alcaldesa, e tamén o deberían de coñecer vostedes, porque entón non acabo de entender cal é o seu papel na oposición. Por que esa diferencia entre vostedes e nós? Cando nos miramos cara a Viveiro, pensamos nos veciños, todas as obras que se están a executar a día de hoxe en Viveiro levan o selo desta institución. A primeira fase das beirarrúas de Magazos, a humanización da rúa do Porto en Celeiro, onte mesmamente firmábamos ca alcaldesa o convenio da Semana Santa, pero vostedes miran para Viveiro, poñen unha marquiña azul no mapa e andando. Comenlle a orella quen se deixa comer a orella, se son tránsfugas les vale todo, cólganse medallas e andando. Din vostedes que Viveiro sufriu un estancamento, din públicamente, ademais. A min chama a atención, porque, home, eu non son da Mariña, pero algo sigo o tema. Efectivamente, claro que hai un estancamento. Pero non lle culpa nin da Diputación, nin da alcaldesa saínte, señor Demetrio. É evidente que o estancamento ben derivado da inacción durante todos estes anos de goberno socialista por parte do goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia e a súa inacción. Fíxese, queixanse vostedes de que se o presidente non reciba alcaba. Ao final, vamos a ver, acórdase agora vostede tamén de que Viveiro é a capital, non sei se dixo da Mariña, tenme que disculpar porque non o entendín ben, estaba un pouco aturdido, dixo a capital, claro, é o terceiro concello en poboación da provincia de Lugo. Vostede sabe, ou sabería dicirme se o recibiu o señor Feijóo ou o señor Rueda algunha vez? O mellor sábeo, non? Está claro que parte dese conchabeo que tuveron para cadar a alcaldía pois demostra claramente que bloquearon a propósito proxectos de vital importancia para Viveiro durante anos. Dígase a variante da Costa Norte, antes non se podía facer, botáballe a culpa hasta Pedro Sánchez. E agora, de repente, magia, potagia, se va a hacer. Bueno, se va a hacer, non sei o que levará a variante. O mellor meten ali... A ver, non se vai facer, porque sabe como a min, podráse licitar o proxecto, terán que facer miles de cousas, pero non se vai facer. Entón, que é o que lles pasa? Claro, conseguiron o obxectivo, pican Flandes, marca azul, prometemos 6 millóns, pero ahora danse conta que nin por tempos, nin por investimento, van a ser capaces de chegar aos obxectivos e aos compromisos con por dinero. Perdón, sí, por dinero non, por Viveiro, foiseme a pinza outra vez. Entonces, claro, agora que dicen, bueno, pois como o presidente foi ali, a alcaldesa lle propuxo 6 ou 7 proxectos, pois pa diante, que poña tal. Home, non, se os prometeron vostedes e acordaron unhas cousas cos seus socios de goberno, pois páguenas vostedes, porque é que senón é que a Xunta debe ter un presuposto infinito, para ano que ven debe ter hasta remanentes, non gasta un peso. Moitas gracias, señor Rivera. Don Daniel, o seu turno. Moitas grazas, señor presidente. Señores do Partido Popular,
non sinten vergonza de traer unha moción como a que hoxe nos presentan aquí, despois do bloqueo ao que nos teñen acostumbrados no día a día, ao fronte das institucións que representan, como no caso da Xunta de Galicia, fronte aos gobernos locais e municipais de cores distintos ás súas. É que é alucinante. Eu, por este motivo, o único que podo facer é solicitar a retirada da moción. E como non van facer, vou facer unha reflexión a respecto da situación vivida no Concello de Viveiro o pasado 7 de marzo. Miren, o PP sacou o seu manual de moción de censura, souberon controlar os tempos e sempre coa complicidade da Xunta que ignorou a Viveiro durante todo este tempo. Forma parte dun plan predeterminado no que o cómplice é, como decía Pablo Rivera, por diñeiro ou por Viveiro. A prova está en que aseguran ser os desbloqueadores. O sea, aseguran ser os desbloqueadores. Por lo tanto, están afirmando que había un bloqueo. Do que, ademais, eles formaron parte neste ano e medio bloqueando a acción de goberno e facendo pinza co Partido Popular. A Xunta bloqueou Viveiro. O PP bloqueou Viveiro. É así. E sábeno os veciños e as veciñas de Viveiro. Sabíamos que existía esta posibilidade dun desenlace como este en Viveiro, pero iso non nos desviou dende esta institución co noso objetivo de servir a veciñanza. Hoxe veñen aquí dando leccións de promesas incumpridas. Eu pregúntome, nós preguntámonos, van traer un a un os 67 concellos da provincia? Home, sexamos serios. Eu tamén podería, e moitos dos que estamos aquí, e moitas, tamén poderíamos expoñer casos sangrantes de investimentos prometidos, como, por exemplo, a depuradora para Reinante, en Barreiros, que a exconselleira de Infraestructuras e Vivenda da Xunta de Galicia, Etel Vázquez, realizou fai anos. A día de hoxe, no Concello de Barreiros, hai moitos outros, seguimos agardando a que a Xunta de Galicia, en base ás súas competencias que lle son atribuídas, cumpra co seu compromiso de atender a execución das actuacións e proxectos comprometidos. Claro, ali non conseguiron gobernar e a promesa esfumouse. Pero a promesa esfumouse e os intereses da veciñanza tamén. Iso non se dan conta. Durante anos houve necesidades urxentes para o Concello de Viveiro, aos que o PP fixo oídos sordos. Viveiro merece un trato equitativo por parte da Xunta, independentemente de quen goberne. E danse conta agora. Milagrosamente, como decía tamén Pablo, a partir de agora, veremos como nos venden que se vai a desbloquear o Pexón, retomarase a promesa da construción da vía de alta capacidade, e será pura coincidencia que cando antes non había cartos para investir en Viveiro por parte da Xunta, agora aparezan. Isto que é un goberno serio ou é a semana da maxia en Viveiro? É que eu xa non sei. É a forma de facer política do Partido Popular. Pola súa parte, por Viveiro sempre fixo da exigencia da saída de María Loureiro a súa bandeira, pero nunca mostraron disposición por apoiar unha alcaldía do BNG nin para asumir responsabilidades no goberno. Con esta decisión, por Viveiro e o propio Partido Popular traizonan sen escrúpulos as súas bases electorais. Todo polo poder, lle podíamos chamar a esta película que montaron en Viveiro. Todo polo poder. Curiosamente, o primeiro acto masivo da veciñanza en Viveiro foi a mobilización convocada pola Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública da Mariña o 23 de marzo co apoio de colectivos culturais, sociais, ecoloxistas e de outro tipo de toda a Mariña. 5.000 persoas que estaban ali. E que fixo a alcaldesa? A alcaldesa o único que fixo foi negarlle a megafonía para o evento á plataforma. Puxose de costas pola súa saúde e a dos seus veciños. Pero, miren, o único que lle interesa a nova alcaldesa é o que di unha nota de prensa do 20 de marzo de 2025.
A nova alcaldesa de Viveiro, Mariña Gaimunde, propón 2 soldos exclusivos para o seu mandato como alcaldesa. Un para ela mesma, que gañaría 59.000 euros anuais, 15.500 euros máis que a anterior alcaldesa, e outro para o concelleiro de Obras Públicas, Parques e Xardíns, Vicente Vázquez Chao, que gañaría 25.000 euros. Cuestión de prioridades. O PP sempre mirando pola veciñanza. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Don Demetrio, segundo turno. Gracias, señor presidente. Bueno, eu entendo que no BNG están moi doídos por perder ese pase. Un momentillo, don Demetrio. Digo yo ao público que se absteña de facer comentarios porque senón teria que desaloxar a sala e non querería, por lo tanto, procuren non facer ningún tipo de comentario. Moitas gracias. Continúe, don Daniel. Don Demetrio. No, decía que entendo que no BNG están moi doídos por perder ese pase de modelos continuo que tiñan esa loita coa alcaldesa para ver quen collía máis fotos un día tras outro nas diferentes cousas que facía ou que non facía e que agora reclaman en 3 meses porque non se fan, cando realmente cando tuvo competencias deixou de facelos naquele momento. E ese pacto con Porviveiro da que eles rexeitan. Conocen moi ben aos candidatos de Porviveiro e aos representantes de Porviveiro. De feito, foron representantes do BNG. Deberan nos conocer moi ben. Deberan nos conocer moi ben e a forma. E por que se produceu esta situación? E agora respondo ya ao señor Rivera. Precisamente porque había un pacto de Porviveiro co Partido Socialista de Viveiro que foi incumplido de forma reiterada. Había unha serie de compromisos en ese pacto e unha serie de investimentos por parte da Diputación Provincial que foron incumplidos e dai Porviveiro libremente apoiou esa moción de censura para darlle un xiro a unha situación que estaba levando a Viveiro non só a bancarrota, senón a que non se fixera absolutamente nada. E agora, pero o que traemos aquí é que sorprende que desde o BNG se pida retirar unha petición de algo que se prometeu. 1 millón de euros de investimentos para Viveiro. E o BNG quere que non se fagan esos investimentos. Pide que se retire a petición. Nada, que o BNG xa nesta petición o que debería é apoiala, porque son beneficios para os veciños de Viveiro. O que tiña que facer é apoiala de forma directa xa e pedirlle ao presidente da Diputación que é quen tiña que responder esta moción, porque foi unha palabra del, que é quen tiña que contestar aquí, se vai cumplir ese compromiso ou non, e apoialo directamente, porque é mellora para Viveiro. Respecto ao que non é certo, que dice o señor Rivera, que esas promesas non foron tal, e que son mentira, pero si se leu en todos os medios. Eu teño aquí titular da Voz de Galicia, Tomé insta a Porviveiro a rectificar e promete inversiones por 1 millón en el municipio. E dentro da noticia dice directamente, Tomé apuntó a unha potencial inversión garantida, entre comillas, por parte del Gobierno provincial de algo máis de 1 millón de euros en 4 proxectos. É que non é ningún invento. Isto está recollido polos medios de comunicación que estaban ali presentes. Non é ningún invento e non son promesas que non foron tal como manifestou antes o señor Rivera. Pedimos que cumpla ese compromiso, pero como ben dixo antes o señor Rivera, hai asuntos que a alcaldesa ten que tratar directamente co presidente. Por iso digo que sería quen tería que responder esta moción e non vostede, que sabemos que non ten competencias para facelo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Don Pablo. Pero que se teño competencias é para instalo a retirar inmediatamente eso del paseíto de modelos, porque as sabendas é moi desafortunado, e por iso lle digo que xa nos coñecemos, va con el tono suave, a la chita callando, pero iso é unha machistada que debería retirar inmediatamente desta acta de sesións, porque me dá bastante vergoña. Porque se fora home non faría ese comentario. É unha vergoña pola súa parte, pero bueno, xa me din conta como era vostede fai tempo. Dito isto, non o vai facer porque a vista do comentario poderlle máis orgullo que retirar ese comentario absolutamente moi mal sonante, machista, como é o que acaba de facer, e polo tanto, pois bueno, ríase. É a súa política, aí están. O Partido Popular ríndose dun comentario machista. Regocíjese en su ego. Regocíxese. Así vai este país, con xentuza como a vostedes. Eso é o que hai. Paseito de modelos. Venga, hombre, por favor, explíquello despois á xente de Viveiro, en fin. Volvemos ao tema. Dixo eso, señor. No, moi mal, no, estoulles dicindo, xa sei que lle molesta, pero acaba de decilo. Te gustaría que o dixera dunha concelleira súa?
Claro, é que a piel fina é para o Partido Popular, para o resto non, e as cousas hai que decilas e poñelas arriba da mesa. E encima estánse rindo, cos vin ríndose. Claro, estánse rindo. Entonces, dito o tema que xa sei que lles molestou, co cal entendo que asumen a cuestión, deberían retiralo, insisto, volvo de sempre. É dicir, eso das promesas que vostede di, pois non sei onde dice, había 4 proxectos, é o que está dicindo a nota de prensa, leo o que di. Despois outra cousa é o que vostedes interpreten, que é como o que se lles está dicindo. A min o que me preocupa seriamente o que lles decía na primeira intervención. 6 millóns de euros, quero saber se a alcaldesa actual se reuniu xa co señor Rueda para poñer en marcha todas esas actuacións. Porque, claro, son actuacións por valor de 6 millóns de euros. De 6 millóns de euros. De onde van a sacar? Pois non o sei, porque nos orzamentos da Xunta non o vexo. Entón, se vostedes se comprometeron a eso, pois terán que facelo. Non pedirlle aos demais que fan o de sempre. Estaban aquí os alumnos. Vostedes é como ese alumno que non prepara o examen, ten examen o día seguinte, leva todo o trimestre sin facer nada, e suspende o exame e despois a culpa a quen lla botan? O profesor, os pais... Bueno, claro, son así. É dicir, non, vostedes teñen un compromiso de goberno lexítimo, que eu non lles digo que as mocións de censura están aí e pódense facer. É algo absolutamente lexítimo. Claro, ahora, se nos comprometemos a facelo, se queremos poner la marquita azul e adquirimos un compromiso, cumplámosle, non vayamos al resto a pedirles que hagan lo que non hacemos nosotros. Moitas gracias. Don Daniel, o seu turno, o segundo turno. Mire, reitero tamén que retire esa desafortunada frase referida tanto a María como a Miriam. A verdade é que, menos mal que non están xa o alumnado destes dous colexios, porque menudo exemplo tratar así a dúas mulleres. Non me señale, porque acabo de decir un pouco o que todos pensan, non? Mire, fala no segundo punto, pois se non o pensan, díganlle que retire o que acaba de decir. Claro, que retire. Mire, fala no segundo punto desta moción de garantir que se siga cooperando dentro da Deputación. Miren, o compromiso da institución provincial cos concellos evidenciase a través do Plan de Deputación, no que se aproba anualmente un plan provincial de cooperación ás obras e servizos de competencia municipal en cuxa elaboración deben participar os concellos da provincia. Dígollelo porque igual non o saben, que despois están en contra, pero eu animo-os a que lle soliciten á Xunta un plan similar para os concellos, ou polo menos que asuman as competencias impropias que nos cargan aos concellos. Miren, no caso de Viveiro, un dos concellos de toda a provincia cun orzamento maior destinado para as actuacións do Plan de Deputación, que nesta anualidade ascende a 593.910 euros. Entre outras actuacións, as financiadas co cargo do Plan de Deputación son a reposición de varias vías, de viais, sustitución de colectores de saneamento, adquisicións de vehículos, adquisición tamén de maquinaria para distintos departamentos e financiamento do propio servicio de atención ao fogar. Digo porque igual non saben o que reciben cada concello da Deputación Provincial. E iso así, sin ningún tipo de xestión, só co Plan de Deputación. E mire, o compromiso da vicepresidencia pola nosa parte sempre foi firme e nítido, en gran medida a través das concurrencias públicas e abertas ao tecido asociativo, cultural, deportivo e de formación, educación infantil e primaria no rural a través de nosos programas como Amarela, o Que non arde, ou da Escola Granxa, que, aínda que vostedes pensen que é mínimo ou que non é importante porque só pensan igual nos baches, o tecido asociativo, cultural e de infantil e de primaria moitas veces fan moitas das actividades grazas á aportación desta entidade e non do que reciben por parte da Xunta de Galicia. Vou rematar xa facéndolle unha pregunta que quero que me responda. Vai seguir o PP ao fronte da Xunta de Galicia bloqueando
aos concellos que non goberna e que non son da mesma cor política? Gracias. É esa a igualdade que pide? É esa a igualdade que Gracias, don Daniel. pide? Contésteme, por favor. Rematou o seu tempo. Moitas gracias. Turno de peche para don Demetrio. Gracias, señor presidente. Bueno, cando alguén non ten argumentos, ten que consumir case a maior parte do tempo en algo que interpreta a súa maneira, non? Non hai maior machismo que non entender o que é a igualdade. Os pases de modelos tanto se aplican a homes como a mulleres. Iso é a igualdade. A igualdade. E tanto no goberno de Viveiro había homes como mulleres. Eu non me referín a naide en particular. Cando digo pase de modelos, aplico a todo o mundo. A todo o mundo. Iso é igualdade. Vostedes non. Vostedes encasillan e xa asocian que un pase de modelos teña que ser unha muller. Iso é a igualdade que entende o PSOE e o BNG. Esa é a igualdade que predican, esa é a igualdade que predican. Non se poña nervioso, señor. Non se poña nervioso, hombre, ningún dos dous, non se poña nervioso. A igualdade é para todos. As pases de modelos son de todos, hai nos de homes, de mulleres e conxuntos. Entón, non vayan por aí porque non vou a retirar absolutamente nada. O que está claro é que non teñen ganas de apoiar unha demanda para o Concello de Viveiro, un compromiso persoal do presidente no Concello para os veciños de Viveiro e melloras en 4 obras para o Concello de Viveiro. Eso non traten de esgochar o que van agora seguramente votar en contra. Moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Pois se non lle quedou claro, vou dicir eu. Dígame dunha grabación miña comprometendo 1 millón de euros para Viveiro. Unha grabación miña. Grabación, non interpretación. E eu non teño firmado ningún compromiso co Concello de Viveiro en ese sentido. Por lo tanto, non veño usted aquí mentindo. Iso é unha solemne mentira e manipulación. E o que ten que preocuparse usted é por 6 millóns, que é moito máis importante que 1 millón. Por 6 millóns. Se unha alcaldesa promove uns proxectos e busca financiación para esos proxectos, iso non significa que a outra parte tiña ese compromiso. Pero onde saca usted iso? Usted me escoitou a mí, teña unha grabación. Sí, non saca usted unha nota do medio de comunicación que interpreta o que interpreta e ya está, o lo que le cuentan. Así que, eso que lle quede clarito. Dígame usted un documento donde este presidente haya firmado nada en ese sentido. Que esos son os compromisos que valen. Así que, aclarado isto, sometemos a votación a iniciativa do Grupo Popular. Votamos. Votos emitidos 24, votos a favor 11, votos en contra 13, abstencións non hai, queda, por lo tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 9, que é a dación de conta dos acordos da Xunta de Goberno relativos á modificación e sustitución de investimentos incluídos no Plan de Diputación de Cooperación cos Concellos 2024 polos Concellos de Guitiriz e de Samos. Punto número 10, dación de conta da información económica a 31 de marzo de 2025. Punto número 11, dación de conta do informe do primeiro trimestre de 2025 relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010. Punto número 12, dación de conta do informe da avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera a 31 de marzo de 2025 e previsións a 31 de decembro de 2025. Punto número 13, dación de conta do informe do mes de xaneiro relativo ao cumprimento dos prazos do Real Decreto 635/2014. Punto número 14, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de abril de 2025. Punto número 15, comunicacións de presidencia que non hai. E punto número 16, rogos e preguntas. Hai unha primeira pregunta que formula, según teño os datos aquí, don Antonio Mejide, en relación co paseo do rato. Ten a palabra. Moitas gracias, presidente. Moi brevemente, entendo, ademais, desde o punto de vista absolutamente constructivo esta pregunta. A Borrasca Oliver, como ben saben, tivo lugar o venres 11 de abril, afectou a
afectou a moitos territorios, pero tuvo un importante impacto na nosa cidade, aquí concretamente na cidade de Lugo, tamén na provincia, e moi concretamente afectou de xeito notable ou contundente ao Río Rato e ao Paseo do Rato que ten a Diputación Provincial dende fai uns cantos anos. Como ben saben, o presidente e o alcalde de Lugo, que se desplazaron ali o día 15 de abril, o martes, está nun estado absolutamente lamentable. É certo que era imprevisible ver a forza desa crecida que tivo o cauce do Rato e que se levou todo por diante. Eso é verdade, é un efecto meteorolóxico que non se podía prever, eso non hai dúbida, nin lle bota ningún tipo de culpa, evidentemente, a este goberno provincial. O que sí que lles queremos preguntar ou queremos aclarar é cando vai a actuar a Deputación Provincial, xa que se anunciou unha actuación inminente da Diputación e, ademais, vaiselle pedir ou pediuselle a actuación tamén á Confederación Hidrográfica e despois de 6 semanas todavía non tivemos ninguna noticia, polo menos non temos nós coñecemento das mesmas. Por iso, nesta pregunta ou neste salón de plenos, o que lle preguntamos é cando está previsto comezar as actuacións de reparación e de mellora do Paseo do Rato, a vista de que a día de hoxe sigue nun estado absolutamente dantesco e intransitable. Gracias, señora Mejide. Esta pregunta vai dar resposta a voceira. Dona Pilar García Porto. As actuacións no Paseo do Rato está previsto que se inicien o antes posible, que en todo caso vai ser pronto, e terán que estar previamente resoltos todos os trámites pertinentes para poder iniciar esas actuacións. É fácil de comprender que hai que agardar polos trámites administrativos. Gracias. Quer repreguntar? Sí, moitas gracias, presidente. Creo que poucas veces vi maior inconcreción de plazos ou de intención de arranxar este paseo. Eu repregunto moi rapidamente. Este verano, que empeza dentro dunhas semanas, vai a estar a disposición o Paseo do Rato de recibir os milleiros de lucenses que utilizan a diario e os turistas e os veciños da provincia de Lugo que o disfrutan? Pilar? Pois mire, remítome á primeira resposta, pero ademais, falando de inconcreción, voulle lanzar unha pregunta, a ver se vostede é capaz de contestarme. Cando ten pensado a Xunta de Galicia iniciar as obras da estrada que se derrubou no Caurel fai 3 anos e pico? Eso sí que é inconcreción. Gracias, señora Porto. Segunda pregunta que formula don José María Fernández. Ten a palabra. Bos días. Moitas gracias, presidente. A canalización da drenaxe da estrada provincial Lugo P 3103 rompeu 1 de xaneiro de 2023 á altura da Escola de Santa María Maior, en Mondoñedo, provocando inundación dunha vivenda situada a escasos metros, así como danos noutras propiedades e incluso na propia vía. Unha situación que se volveu repetir en moitas ocasións nas que se rexistran fortes choivas na zona. Tanto o Concello, a través de distintos escritos, como os propios veciños e veciñas, a través dunha recollida de firmas, e este mesmo grupo lle teñen solicitado ao Goberno da Diputación de Lugo reparar a canalización tendo en conta a necesidade de incrementar a capacidade das tubaxas, así como reparar os danos causados ao firme da estrada e levar a cabo un mantemento axeitado das cunetas para que non se repitan de novo situacións familiares. O 31 de outubro de 2023 preguntábamos ao Goberno provincial polas xestións realizadas para a súa reparación. E o 28 de xaneiro deste ano 25, 2 anos despois da rotura, pedíamos ao Goberno provincial que atendese a reclamación realizada polos veciños e veciñas a través dunha recollida de firmas. O propio presidente, don José Tomé, aseguraba entón que evidentemente ao señor haberá que darlle algunha solución, porque máis alá de que teña a culpa que lle pase un tubo de auga pluvial por debaixo da vivenda, pois non parece o máis normal do mundo. A situación non só segue sen corrixirse, senón que deriva no progresivo deterioro da vía provincial debido ao desbordamento da auga pola vía, xa que non dispón de cunetas debidamente acondicionadas nin canalizacións adecuadas ou obras de drenaxe transversal. E, ademais da inacción do Goberno provincial neste asunto, chama a atención que recentemente o propietario da vivenda afectada pola inundación o 1 de xaneiro do 23 reciba unha notificación para pagar 361 euros de tasas polo Servicio de Bombeiros do Parque Comarcal do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servizo contra incendios e salvamento, dependente da propia Diputación de Lugo, nunha emerxencia originada precisamente polo desbordamento das canalizacións de augas pluviais e drenaxe da citada estrada provincial. A vista do exposto, este grupo formula a seguinte pregunta.
Considera normal ou lóxico o Goberno provincial e, concretamente, o presidente do Consorcio Provincial de Lugo para a prestación do servicio contra incendios e salvamento pasar o cobro dunha taxa polos servizos dos bombeiros do Consorcio Provincial, dependente da propia Diputación de Lugo, ao propietario dunha vivenda inundada pola rotura e os defectos da canalización das augas de drenaxe da estrada Lupe 3103 en Santa María Maior, Mondoñedo, que tamén é titularidade provincial. Moitas gracias. Gracias, don José María. Señora Porto. Ben, supoño que o compañeiro deputado, como é dali da Mariña, de Trabada, coñecerá ben a situación que se dá nesta vivenda en Mondoñedo, porque a realidade que se tuvo leva décadas debaixo da casa en Santa María Maior. Nunca deu un problema, a verdade, ata que recentemente a Xunta de Galicia desviou as augas pluviais dunhas obras que se realizaron máis arriba, nun plano superior, e desviounas hacia a estrada da Deputación. E por eso, cando chove, a Xunta de Galicia xerou un problema, porque onde había capacidade para absorber unha cantidade de auga, agora é moitísima máis porque desviaron as augas da chuvia. Pero poden estar tranquilos, porque os técnicos desta casa están traballando xunto con técnicos de Augas de Galicia, que é quen xerou ese problema, igual non lle lo contaron, pero esta é a realidade, están traballando para buscarlle unha solución ao problema. Polo tanto, inacción por parte deste goberno non hai. Culpa tampouco porque levaban décadas con esas tubaxes debaixo da casa e nunca sucedeu nada. En relación ao tema das tasas do Servicio de Bombeiros, bueno, o primeiro que lles quero dicir, que xa o dixemos algunha vez máis neste pleno, é que cando teñan que referirse ao Consorcio de Bombeiros, se dirixan ao Consorcio de Bombeiros, non ao pleno da institución, porque, miren, este presidente é presidente do Consorcio de Bombeiros porque a Xunta renunciou a esa presidencia. E por responsabilidade está asumindo, neste caso, o señor José Tomé Roca, que é o presidente da institución, pero que a Xunta de Galicia non quixo asumilo. Con todo eso, o Consorcio de Bombeiros está participado 50% pola Deputación de Lugo e pola Xunta de Galicia. Por eso non teño ninguna dúbida de que vostedes saben sobradamente que no pleno do Consorcio se aprobou con unanimidade cos votos dos seus compañeiros do Partido Popular que esas tasas polos servizos que se presten sexan traspasadas ás persoas que se benefician do servicio. Así que a información que veñen aquí a pedir para a próxima vez suxírolle que ya pode pedir en primeira instancia aos seus compañeiros, nomeadamente o director xeral de Emerxencias, que forma parte do consorcio, así como os demais compañeros do Partido Popular que participan, en este caso, votaron favorablemente a esta aplicación. Entón, eu creo que deben de centrarse con estas cuestións. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Don José María, quer preguntar? Ten a palabra. Bueno, señora Porto, eu vexo entonces que aquí o culpable da inundación é a Xunta de Galicia, a Administración Autonómica. Vale, moi ben. Bueno, Pódolle comprar o relato de que haberá máis administracións implicadas neste problema. Para iso hai que consensuar. Ustedes, eu creo que o alcalde de Mondoñedo lles pediu unha reunión e a Diputación nin a Confederación Hidrográfica contestou. Entón, habrá que consensuar e habrá que subsanar o problema. O que está claro é que o señor da vivenda non ten culpa. Non ten culpa a que lle entre a auga na casa cada vez que chove e quede inundado. Non sei se vostede estivo ali, non sei se eu tuve aínda hai escasos días e vexo que ali non hai ningún tipo de avance. As canalizacións están totalmente abandonadas, os tubos levantados, está todo reventado e cunetas na vía provincial non existen. Por lo tanto, o que temos claro é que aquelo é unha vía provincial e quen ten que facer o mantemento é a Diputación Provincial. Entón, van subsanar o problema de mantemento da estrada? María, isto era unha repregunta. Leva vostede 5 ou 6 minutos sí, home, claro, usted non mira o reloj, pero eu sí. E no propio reglamento limita os tempos. E tamén lle digo unha cousa ao señor portavoz, porque é o jefe de todos, digamos, que as preguntas son sucintas e os rogos tamén.
Isto no Parlamento de Galicia ou no Parlamento do Estado non lle deixan facer. Así que vamos a limitar un poquito os tiempos de las preguntas, porque parece unha moción. Isto non pode ser. Así que ou as presentan como é debido ou non as calificamos e non vamos a incluir no pleno. Xa lle digo. Hai que facer cousas escuetas e preguntas concretitas. E logo non botar unha parrafada. Pois, voulle contestar eu, mire, xa libero a señora Porto. A Augas de Galicia é responsable dese problema porque aí non ten nada que ver a Confederación Hidrográfica. Que ten que ver a Confederación Hidrográfica que vostede está dicindo? Se iso é Augas de Galicia que é vertiente norte, non ten vertiente do Sil nin do Miño. Como ten que ver aí? Como usted dice eso? E segundo, hasta que fixo as obras a Xunta, canalizou as augas hacia baixo, non había problema. Creou nunha Xunta, claro. Pois que canalice esas augas, verá como xa non hai problema. E nós estamos dispostos a arreglar, pero non a parte. E Augas de Galicia ten que poñer outra parte para arreglar o problema. Os técnicos están falando, están traballando, se teñen visitado aquelos, están facendo o seu traballo. Non mezclemos cousas que non teñen razón. E logo, non diga vostede, como dixo aquí, é que o Consorcio de Bombeiros depende da Diputación. Mentira. Depende da Xunta de Galicia, fíjese, no 50%, e outro 50% na Diputación. Entón, para que dice que depende da Diputación? Por que non dice que depende da Xunta? E as tasas foron aprobadas por unanimidade, miembros del PP e miembros del Gobierno de la Diputación. Al 50%. A ver, dígalle usted ao señor, diga, ali vai ao señor e se diga, oye, mira, destos 300 e pico euros, a mitad é culpa do PP. E outra mitad é a culpa dos outros. Os outros somos nós. Dígalle así, porque iso é dicir a verdade, o resto é mentir. O resto é mentir. Así que, de verdade, as preguntas ou ruegos non son mocións. Xa lo digo para próximas que presente. Miren, verá como fan os parlamentos, pois este é igual. Así que xa verá como fan. Tomen nota disso. Moi ben, quedan os dous rogos. Un que formula don Luís Fernández Guitián. Ten a palabra. Bo día a todos e todos os presentes e gracias, presidente. O complexo turístico e recreativo de Augas Mestas, en Quiroga, foi construído no ano 1996 e é un claro exemplo das políticas pioneiras en materia de turismo e posta en valor do territorio da Ribeira Sacra e do Xeoparque Montañas do Courel. Esta área esténdese nunha superficie de case 10 hectáreas e ten varias zonas diferenciadas. Un edificio principal con cafetería e vestuarios, un edificio de recepción, unha zona de acampada, un espazo para autocaravanas, 4 bungalós de madeira, outras 3 edificacións de aloxamentos para inverno, 2 piscinas, unha de adultos e unha infantil, e un pantalán para embarcacións no propio río Sil. Ao mesmo tempo, é un claro exemplo de abandono do patrimonio provincial por parte do Goberno da Diputación. As instalacións levan 18 anos pechadas e abandonadas. Incluso foron obxecto de actos vandálicos e saqueos en varias ocasións. A pesar de obras que se fixeron no 2015 e a concesión do servicio non chegou a poñerse en marcha. O Grupo Provincial Popular ten demandado o seu arranxo e posta en funcionamento en varias ocasións. Incluso o propio Goberno Provincial se comprometeu no ano 2020 a que estivera en marcha durante o ano 2021. Mais recentemente, o Goberno Provincial anunciou, previo á súa adxudicación, unha reforma para que prevé únicamente 100.000 euros de inversión. Non só o complexo está abandonado e sin actividade, perdendo a oportunidade de dinamizar a zona dentro do ámbito turístico e económico, senón que o propio Goberno da Diputación se esquece de Augas Mestas no programa de rutas fluviais e tampouco autoriza o uso do embarcadoiro para colectivos e asociacións que o teñen demandado. A vista do exposto, este Grupo Provincial solicita ao Goberno Provincial activar os trámites para a posta en funcionamento do complexo de Augas Mestas en Quiroga e que se permita o uso do seu embarcadoiro a colectivos, asociacións ou entidades públicas ou privadas co obxectivo de favorecer a dinamización turística e económica da Ribeira Sacra e do Xeoparque Montañas do Courel. Moitas grazas. Moitas gracias, don Luís. A verdade é que podía aferrar un cacho de texto, porque o que hai ali xa sabemos, non? Sabemos os bungalos que hai, os edificios que hai, sabemos todo o que hai. Pero eu vou dicir unha cousa, don Luís. De verdade,
é por dicir que non son sectarios. Que tendenciosos son. A ver, cando se creou Aguas Mestas, vostedes crearon unha cousa ilegal. Porque ainda hoxe está sin legalizar. Ilegal, igual que crearon o Ponto do Sil, ilegal, que o legalizamos no ano pasado mandato. E igual que crearon o de Belesar, ilegal, que ainda está sin legalizar. Igual, todo eso, que ustedes ahora ven aquí para encargarse, crearon ilegalmente. E Aguas Mestas ainda está ilegal. Por lo tanto, hasta que esté correctamente, non nos vamos a poñer en servicio. Dígalle usted, vendalle usted o que queira por ali, pero eso non lo vamos a facer. E logo, a mí, sinceramente, eso de que só vamos a dedicarse... Canto quere que gastemos ali? 1 millón, medio millón, 700.000? Home, se os técnicos nos dicen que para facer as reparacións que hai que facer, chegan 100.000, canto quere usted? Díganoslo, porque tampouco dixo. Parecelle pouco 100.000, pero non dice o que fai falta facer ali. Así que, a ver, don Luís, e logo se van a queixar de que non deixamos atracar no embarcadoiro. Pois claro, se non está ilegalizado, non está en funcionamento, como vamos a fazer? Máncase alguén e quen é responsable? Pois claro, igual que nos outros embarcadoiros, se permite o atraque para cargar e descargar, pero non o amarre. Claro que son cousas, son conceptos que teñen que saber os patróns de embarcación. Vale? Así que eu creo que lle queda claro. Estamos traballando nelo, vámoslo a legalizar que non estaba e vámoslo a poñer en marcha. E vámoslo a poñer en marcha como é debido, non con cositas que viene uno, viene el outro, Geoparque e el outro del outro sitio. No, da igual. Veña quen queira. Iso cando este, para poder licitarse, se fará, con todas as garantías legales. E punto. E, mentras tanto, non estará. Por moito que venga alguén e le cuente a usted al oído 4 cositas. Non vai ser así. Xa yo digo. Falta un rogo que formula don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Vou intentar ser moi breve. Pregón, Real Academia Española. Promulgación o publicación que se hace de algo en viva voz en los sitios públicos para que llegue a conocimiento de todos. Discurso elogioso que se anuncia al público en la celebración de una festividad y se le incita a participar en ella o alabanza en público en general. Anuncio dado en voz alta en un sitio público para que sea sabido por todos. Esto es de acuerdo con la Real Academia Gallega. Retrotraémonos ao vierres 23 de maio. Vostedes saben perfectamente o que ali aconteceu. Un acto público financiado con fondos públicos, 7.832 euros concretamente desta Diputación Provincial. Vetouselles a entrada a 2 concelleiras do Partido Popular literalmente e explícitamente de acordo coa organización porque eran concelleiras do Partido Popular. En este escenario, dende o Partido Popular e despois destes feitos, o que lle pedimos ao presidente da Diputación Provincial, don José Tomé Roca, e ao alcalde de Lugo, don Miguel Fernández, que como representantes máximos desta institución e do Concello de Lugo, condenen este tipo de conductas discriminatorias porque é o mínimo que se lles pode pedir despois de feitos destas características. Porque calquera día podemos ser calquera de nós, e isto non é desexable. Por tanto, primeira petición, que condenen públicamente e enérxicamente estes actos, porque creo que son para condenar. E, en segundo lugar, que se retire calquera tipo de apoio ou financiamento público a calquera asociación ou entidade que nos seus actos discrimine a persoas pola súa ideoloxía, pola súa afiliación política, pola raza, polo sexo ou por religión. É o mínimo que se lle debe exixir a calquera administración. E a calquera político, o mínimo que se lle debe exixir é que nunha situación dantesca como que se viviu o viernes, absolutamente injustificable, o presidente da Diputación e o alcalde de Lugo, polo menos, condenen estes actos e recoñezan que o que pasou ali non ten ningún tipo de excusa, de explicación, nin é justificable. Moitas gracias, señora Mejide, e con toda a cordialidade vou dicir unhas cousas, porque o que vostedes afirman aquí non son de recibo, porque non se corresponden co que a mí me contan que ocorreu, que eu non estaba ali. Eu non estaba ali. Pero, en primer lugar, vostede lee o significado de pregón da Academia Galega, o cual me parece moi ben, pero fala de recintos libres. Parece ser que isto foi no recinto cerrado con invitación. Recinto cerrado con invitación, porque hai moitos actos con financiación pública que non están abertos a todo o público, son con invitación. E parece ser que, agora lle vou a contar, 2 persoas que vostedes mandaron
se lles dixo que non tiñan invitación e insistiron en el asunto. Ocorriuseme nese momento, pensei no que había feito a señora Ayuso co ministro Félix Bolaños en Madrid o 2 de maio, que nun acto oficial ao aire público fora, nun desfile militar, non o deixaron entrar. Na calle, non dentro. Entón, se fora dentro, nas estancias da presidencia da Comunidade de Madrid, bueno, pois non é moi institucional que digamos, pero podías entender. Pero na calle, recórdame eso de la calle es mía, non? Esas cousas. Pero mire, vostedes teñen unha teima, e despois xa direi un poquinho máis por qué, con unha federación de veciños ou unha asociación de veciños que, polo que sea, deixoulle caer simpática. En tempos caílle simpático, ou simpáticos, e agora parece que non lles cae tan simpáticos. Entonces, quixeron levar a cabo un acto de provocación. Así de clarito, acto de provocación. E intentaron, bueno, para sacarlle rédito político, pero eu creo que lle saleu mal. E isto que está pedindo aquí, sinceramente, eu creo que non favorece nada. Pero, bueno, allá ustedes. Que fixeron vostedes? Vostedes mandaron a 2 personas de segundo nivel político, falo político, nunca personal, de segundo nivel político, por se acaso, non? Vamos a fazer a bulla, pero por se acaso mandamos aquí as 2 personas de un perfil máis baixo. Porque, por se acaso, vostede mismo ou a señora Candia non foron. O lóxico é que os máximos responsables, portavoz no Concello, portavoz na Diputación, presidente do partido na provincia, foran a ese acto. Pero non apareceron, non. Mandaron outros niveles. Total, para armar a bulla ben valen. E vostedes querían lío e buscaron o lío. Claramente. Porque se tú vas a un acto e a mí me dicen na súa casa, oye, mira, non estás invitado, non intento entrar. Porque, claro, están me dicindo, non entres, pero insisto. Mire, a vostedes valeulles a Federación de Veciños durante 27 anos. A friolera de 27 anos. E estaba gobernando o presidente desta institución, don Francisco Cacharro Pardo. 27 anos. Lles valeu esa asociación ou Federación de Veciños, como queira chamar. E vostedes deronlle as axudas, hasta fai 4 días, no sentido figurado, deronlle as axudas que ahora queren que os demais lle quitemos. E non só desta casa, deronlles da Xunta, hasta fai 2 anos. Da Xunta lle deron as axudas tamén. Podemos mirar o histórico se quere. E fala vostede de conductas discriminatorias. Mire, xa sei que non ten moita regla, pero vou dicir. Porque tampouco vostede é culpable, pero a realidade é que o señor que teñen ustedes como delegado da Xunta en Lugo, que por certo é funcionario desta casa, non avisa cando vai para os concellos, non avisa aos alcaldes que non son do seu partido. Iso sí, avisa aos concejales do seu partido, pero os alcaldes, o lexítimo representante do concello, non nos avisa. Iso chámolle usted discriminación, como queira, pero de logo que é unha falta de respeto institucional mayúscula. Claro, eu creo que a mellor, home, se ven algo largo estas cousas e, en fin, non sabe comportarse institucionalmente. Pero esa é a realidade. Así que non só discrimina, senón que falta o respeto institucional que debería ter. Goberne quen goberna nos concellos onde vai. Se é do PP, pois o alcalde do PP, se é do PSOE, do Bloque, o alcalde quen sea, a alcaldesa, que máis dá. E, mire, que fixeron vostedes, xa que fala de discriminación, o Día do Veciño en outubro, boicoteando o ministro de Transportes? Que fixeron vostedes? Se incluso prohibironlle ir recoller o premio a unha conselleira súa da Xunta de Galicia para justificar que non iban. Pero quen asesinou este home? Iso que é? Que acto é? E ven a pedir aquí o infumable. Mire, discriminar é o que fan vostede quitándolle as axudas que lles daban fai 2 anos a estas mesmas asociacións. Hasta fai 2 anos dabanlles. E de fai 2 anos para aquí non lles dan. Algo pasou aí.
E fala vostede de ideoloxía, de filiación política. Moi ben, compro iso. Que dice vostede da nova asociación creada polo Partido Popular para que a presida don Francisco Rois? Que dice vostede diso? Ou é que tampouco tuvo nada que ver o Partido Popular aí? Se nos chupáramos o dedo, sí. Pero claro, unha asociación creada para facerlle a contra a outra, presidida por don Francisco Rois. E sabe que facía don Francisco Rois? Pois don Francisco Rois fixo a campaña electoral das municipais de chofer da señora Candia. Andaba con todo o terreno, sí, andaba con todo o terreno, que lo vi yo, non me lo contaron, levando a doña Elena Candia pois os actos políticos das eleccións municipais. Eso lo vi yo. Así que, mire, eu só lhe digo unha cousa. Deixen de armar broncas e axuden os veciños e as veciñas da Milagrosa que non teñen culpa dos seus problemas ou das súas estrategias electorales, etc. etc. Axuden os veciños. Non conte con nós para as súas trifulcas. Eso que lle quede claro. Non conte con nós para eso. Nós sí conte, os veciños que contan nós, para botarles unha manga que todo aquilo que sea razonable podamos facer. O resto, non. Non nos vamos a montar ese tipo de broncas a ningún lado. Bueno, rematado o orden do día, levantamos a sesión. Moitas gracias.